Bueno, boas tardes a todos e a todas. Comenzamos este pleno ordinario do mes de maio. O primeiro punto do orden do día é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Vamos comenzar cada 20 de marzo de 2024. Antes desto... É verdad, que quería, antes de levar este punto, quería comentar. No momento da convocatoria deste pleno, produciuse un... Gustaría me constara en acta, produciuse un error de notificación. Vale. A primeira pregunta era esa. ou é que non damos enteñido ou non sei que dicir. Coño, pero mandan repetir. Bueno, acaba. Explico. A normativa o que nos di é que teñen que ou ben mandarse a orde do día, coa documentación complementaria, ou pola disposición, ou as dúas cosas, sabes? O que facemos aquí é, normalmente, mandar por notifica.gal a orde do día e por a disposición na plataforma de cargos electos a documentación xunto coa convocatoria. Desta vez desconozo, supoño que será un erro do notifica.gal, desconozo a causa, non chegou a notificación por notifica.gal ata onte, porque Belén avisou de que había este error. Sin embargo, constame que todos recibichedes o aviso de posta a disposición por correo electrónico en plazo. Por lo tanto, o requisito de forma da convocatoria cúmprese e o feito que estades aquí todos. A casa Alberto por cuestións laborais. E nada, quería facer esta constancia porque entendo que está ben constituído o pleno. Vale, pois salvando eso, pasamos ao primeiro punto que estábamos dicindo, a aprobación das actas. Temos unha do 20 de marzo de 2024. Se queredes comentar algo ao respecto desa acta, se non procedemos a votación, non? Pois procedemos a votar. Votos a favor? Ben, por maioría. E a segunda acta dentro deste primeiro punto é a do 24 de abril de 2024. O mismo, se tendes algo que comentar sobre a acta, se non, procedemos a votación. Votos a favor? Tamén aprobada por maioría. Faltaba algo novo, pero bueno. Ben, como era das... Pasamos ao segundo punto. Aprobación se procede do dictamen sobre a ratificación da aprobación do convenio de agrupamento entre o Concello da Baña e o Concello de Negreira para compartir a subvención de normalización lingüística vía subvención PL 400A 2024. Ben, trátase de ratificar pois esta subvención que se pide a Consellería de Cultura, Educación e Universidade. Xa había unha de maneira conxunta solicitada a Diputación, esta para completar pois o total da subvención. Falamos de 2.899 euros, bueno, para completar o total. Si o secretario queres aclarar algo... Non, é un punto do día como outros que se teñen traído por urxencia e que hai un plazo da subvención que hai que pedir e ratifícase aquí unha delegación de competencias. Vamos a ver. Entendín outro día que un convenio faise polo tema da subvención da Diputación e outra que facelo polo tema da... Sí, da Xunta. Son dúas subvencións distintas, dous convenios distintos, porque hai delegación de competencias. Bien. Pero o tema da Diputación saliu denegada. Saliu denegada. Sí, pero bueno, vaise recurrir. Recurrir, non sei que se va... A ver, a ver, claro que se pode recurrir a delegacións ou facer o... Vamos facer a delegación correspondente. Se non sale ao final esa subvención, pois teremos que poñer riba da mesa e mirar se nos interesa sufragar o gasto de maneira total o Concello. Só miraremos, pero bueno, temos confianza en que vamos a facer un requerimento que non o concedan. Non, se non digo... A ver, iba a explicar o... Hai o tema da Diputación que eran 20.000. Saliu denegada, que eu traía aquí anotada porque o motivo que pon aí non sei por que carajo pon ese motivo. De hecho, o motivo Lin, pero é unha cuestión que se tramitou en Negreira e eu non teño nin arte nin parte. Eso ven ao conto de sempre, é dicir, se non facilitamos un pouco a labor, digo, desde os funcionarios para conseguir eso, que pon aí. Leo textualmente para que veas o motivo de que a denegada que me parece a min. Prevese un contrato de traballo temporal por circunstancias de produción sin que o informe de Secretaría exprese que a relación de emprego axústase á legislación vigente e sin que teña justificado
nin poda facerse a excepcionalidade, a urxencia, nin a imprazabilidade dunha contratación temporal, según a Lei de Orzamentos para o 2023, nin que este contrato respondera a algunha das causas previstas no texto refundido da Lei de Estatuto dos Traballadores para os contratos laborais temporais, circunstancias de proporcionación. Me parece a mí un revesado total que Sí. isto ven ao conto, eu vou dicir o conto, non é nada con secretario, é dicir, cando fora un tema dun obradoiro de emprego tamén, por non querer facer o papel normalizado que che poñen, querer inventar outro papel e ao final denegado, porque son así, o van polo formulario que eles poñen, ou senón ao final había 3, é dicir, que eu fixei que había 3 tamén, que foron denegadas. Entonces, neste caso o Concello de Negreira, que é o que está facendo o trámite, vai a recurrir a ver se ten solución. Digo eu, porque senón unha é mala a outra non darán. Está claro que si definitivamente non nos conceden a Diputación, unha cosa é o convenio, que si falaremos, nos direu que si fallas ao convenio, que é o mayoritario, pois... Sí, está claro, pero bueno, temos que tirar para diante por si ao final, pois, sale. Non, eso se ve que pedir a Negreira, claro. O motivo é enrevesado que non vou entendido. Non tuve acceso a ese informe ainda. Non se pode explicar máis. O sea, ese informe non o fixen eu. Non, xa, pero de Negreira non mandaron. Teríamos que pedir. Eso chegou... Foi o lunes, saliu o lunes. Sí, bueno, a mí pasou un pouco como a ti. Eu cando chegou tampouco entendín, é verdad que preguntei a Ricardo, pero aí levou no Negreira, eu falei co alcalde de Negreira, vai a falar ca secretaria a ver se podemos, porque efectivamente vamos a intentar requerir ou que nos digan eles como podemos solventalo, porque ao final sempre nos quedamos sin esa subvención, que nos xustifiquen un pouco como temos que facelo, porque é o que diste, eso é un enrevesado a nivel legal que eu non sei, e é certo que nós non sabemos tamén que presentaron desde Negreira exactamente. Entón, bueno, hasta que Negreira que quedou darnos unha resposta nos di. Aí chamamos o mantenimento do funcionamento o que sea do servicio. Xa tiñamos o servicio, por circunstancias que concorreron, que foron, bueno, pues, a persona que estaba aquí levaba tempo, marchou, empezamos. Non sei por que, Bueno, aquí traemos para probar esta, si despois... o convenio hai que facer igual. Efectivamente, funciona pero, a anterior, pois con cambio, isto complétase a anterior. Se non, pois xa miraremos. Porque además esta subvención é dentro do ano, non? Sí, por 6 meses deste ano. Claro, entre que recurres, entre que acertan, entre que tal, cando das contas, saben. Creo que hai. Bueno, pois... non votamos a favor do convenio, pero bueno, é un pouco para... Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 3. Aprobación se procede o dictamen do acordo do nomeamento de representantes do Concello da Baña en órganos colexiados supramunicipais. Ben, neste punto trátase de aprobar o listado, bueno, as persoas que van a representar por parte do Concello da Baña a Mancomunidade Sallas Tinestambre. Como sabedes, esta mancomunidade creouse cando se fixo o matadeiro conxunto entre varios concellos. Ao final, houbera ese incendio aí, houbera eses problemas todos, conseguimos ao final, digamos que esa débeda que ao final tuvemos que afrontar os concellos por ser os avalistas dese préstamo. E unha vez que se solucionou ese problema, que se fixeron os pagos, pois a intención de todos os concellos é dar de baixa esta mancomunidade por un acordo que se había tomado, saben de atrás. Para empezar esta fase de dar de baixa é necesario que cada concello nombre os representantes neste órgano supramunicipal. Por lo tanto, vamos a proceder ao nomeamento. Serían 3 persoas, unha por cada grupo, os suplentes no caso de que haxa suplentes. Entonces, polo Partido Popular sería Andrés, el suplente Belén, polo BNG sería Mónica, polo Partido Socialista sería eu, José Antonio Pereira, e Jesús Manuel Pena. Non hai moito máis. Unha vez que se nombren, despois veremos, entre os concellos ponemos de acordo, faremos a correspondente xuntanza e trataremos de dar de baixa esta mancomunidade. Podes comentar algo ao respecto? Sí, bueno, quería dicir que
non é que o matadeiro fixeron os concellos, Bueno, está claro que non, pero quen tuvo despois que pagar foron os concellos. Espera. E inicialmente quen empezou isto foi unha asociación de carniceiros. Sí. Asociación de carniceiros. Depois da asociación de carniceiros veu outra concesión, que foi cando colleron o de Láteos Pérez. Estuvo bastante tempo. Era rotatorio, non sei se estaba que era rotatorio, eran que para pedir un préstamo que pediron xa os carniceiros e depois pediron os de Láteos Pérez, os avalistas, os 7 concellos. Porque aí había un revesado que tamén era. O terreno era de Santa Comba, as instalacións eran de Mazaricos, era así un pouco... O gerente de Dumbría. Entonces, Sí, a ver, pero eso ao final o que levou... funcionou hasta que funcionou e veu ese 10 de xaneiro do 2007 que foixe pola borda. É certo que había o seguro aí tamén foi outra... Bueno, creo que a historia sabémola todas. Sabémola todas agora. É importante que éramos os responsables, os avalistas, e aí estábamos quietos, claro, pero chegaba o momento que iba ao juzgado. E no juzgado sabemos o que podía pasar. Reclamaban, por si non, a mellor os que estadas ahora aquí non o sabía, cerca de 800.000 euros malos intereses de vengados. Entonces, aí era importante negociar. Entonces, fomos os alcaldes, non sei que tal, viñeron. Eu, por lo menos, non foi. Non. Para negociar, e fixemos unha primeira... Bueno, era a representante da abogada, viñera Paula. Entonces fomos para... Era mellor un mal arreglo que mellor un pleito que nos tiráramos das orellas. Daí veo esta quita, unha quita importante, que ten 1.000, sí, entre todos os concellos, pois, bueno, sacar o problema do medio. E agora é o que di Antonio, que habrá que disolvelo, porque xa non leva funcionando nada desde o 2007, 17 anos aí, morto, e por lo menos cerrar este asunto para sempre. Ben, pois vamos a proceder a votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4. Aprobación se procede o dictamen de aprobación da ordenanza de protección contra a contaminación acústica do Concello da Baña. Ben, trátase de aprobar o dictamen desta ordenanza de protección contra a contaminación acústica. Si ben é certo que ata agora pois, o Concello da Baña aparentemente non tiña necesidade dunha ordenanza que, bueno, deste tipo, dunha ordenación, dun reglamento para este tipo de contaminación, pois pola funcionamento do noso Concello, por a escasa industria que había, porque non se producían pois este tipo de contaminación. Ante o escenario que temos agora de a posible construción destes parques eólicos, que temos os contenciosos aí abertos e todo, pois que ao final algún deles pois vai arriba, pois consideramos que é necesario ter pois eso, un regulamento que nos permita pois en certa maneira poder definir de maneira municipal pois o ruido e a contaminación acústica. Por lo tanto, púsose a exposición pública a consulta a través do portal da web do Concello. Creo que se presentou unha solicitud de incorporar un artigo novo, creo que está incorporado aí, me parece que é o número 5. E o resto, bueno, é un documento técnico que nos vai a poder permitir eso, pois, reglar en certa maneira se produce ese tipo de contaminación. Non sei, secretario, quere puntualizar algo da ordenanza? Non, realizar os seus trámites de participación que marca o 133 da lei de procedimento, chegouse unha mellora por parte dunha cidadá, anexouse tamén un anexo 4 a propia ordenanza feita polo propio equipo redactor, foi a través dunha empresa especializada nestes ámbitos que se contratou para o efecto, e dictaminouse por parte da Comisión Informativa con carácter favorable e elevouse, e, por lo tanto, o procedimento está correcto. O contido eminentemente técnico non... Si queredes comentar ao respecto. Estes son documentos técnicos que realmente pois son xente xa especializada, porque non está como cando o documento técnico cando é de contas, como o Consello de Contas ou aquí dentro do propio Concello. Por lo tanto, non vamos a entrar neso, é dicir, se hai calquera alegación ou calquera situación, nos parece
razonable. Agora tamén quero dicir, isto ven ao punto de cando hai un ano querías que en 15 días aprobáramos isto. Sabéis que isto nin 15 días, levamos un ano, vai estar a exposición pública e ten un recorrido que ten. Que me parece correcto para salvar e arreglar toda esta situación que se poden producir? Sí, sí, pero depois é o que ten que ser, é dicir, é un documento técnico, asustable, e que ten que incidir no que realmente afecta as posibles construccións por tema dos ruídos. Estamos de acordo, os tempos son os que son e as cousas fanse cando se involucra un e as pon a funcionar. Nos pusémonos a funcionar, lévanos máis tempo, pero polo menos pusose a funcionar. Queres comentar algo? Sí, eu quería comentar algo sobre o que é esta ordenanza. Houve unha serie de acusacións vertidas hacia o BNG da Baña, entonces, eu sí que quero clarexar un punto. Efectivamente, como ben diz Andrés, isto leva tempo, e hai quen di que o BNG, neste caso que está, que forma parte do goberno, que puxo toda unha serie de trabas para que non se aprobara ou se estendera no tempo. Eso non é así, é dicir, nós tivemos unha reunión inicialmente barallábase que fora personal propio que non a fixera, eso era inviable porque é moi técnica e ademais se analiza todo tipo de ordenanzas que hai vinculadas a ruído noutros concellos ten que ver con o que é o ocio nocturno e demais, non é algo tan específico nin concreto como isto, entonces houve que contratar unha empresa especializada, eso levou tempo, despois que o fixera levou tempo, houve que facer correccións, houve que cambiar algúns anexos e demais, e despois todo o procedimento que comentou o secretario. Entón, atopamos neste momento porque é un proceso que leva o seu tempo, non houve nin unha intención de que non se fixera nin moito menos. Entonces eu sí que yo quero aclarar a veciñanza porque, non é xusto, nin foi nunca así a nosa intención poñernos en contra, todo ao contrario. E dentro do BNG o que se dixo é que tiña que ser feita por personal técnico. E nada, isto era o que quería puntualizar. Ben, pois, sí, me parece correcto o que dis. Agradezco que o digas porque realmente, cando foi no seu momento, queríamos aquelas prisas desmesuradas no seu momento, de que non, hai que aprobar unha ordenanza por tema dos ruídos. Se aquilo é querer apagar o lume con unha mangueriña de nada, non vale para iso. Te teña que ser o recorrido que ten. Que hai que asustarse ás empresas, porque os documentos técnicos non nos fai calquera, aí copia, pega. E pois hai unha cousa, hai que adecualos ás situacións e ao medio ambiente de cada zona. Aquí fixos o tema de patrimonio, fixos o tema do traballos técnicos que para poder concorrer no caso dun contencioso como se fixo as empresas, e isto tamén está ben, pero co tempo que leve, hasta agora está todo cos contenciosos, e cando salgan, pois, todo eso. Pero me alegro de que, por menos, se deu de conta de que isto leva o seu tempo e non hai, non por moito apurar a amanece máis temprano. Entonces, é un pouquiño esta cuestión. Estamos de acordo e aí, pois, queremos facer incidencia nese tema. Eu, por finalizar, volvo a insistir no mismo. É unha cousa que leva o seu tempo, pero para rematala hai que empezala. E no seu momento insistiuse por activa e por pasiva que se empezara, e non se empezou hasta que empezamos. Pero xa o dixemos aquí, José Antonio, no seu momento xa o dixemos que están as atas. Está aquí, que o ten que facer unha empresa especializada. Traémola hoxe aquí e vamos a aprobala, poñer a exposición pública e sacala para adiante. Pero se aquí dicían que o facía o técnico do Concello, non fai un destos. Ni o técnico, ten que ser empresas adecuadas a este tema en concreto. Entonces, vale, contratouse a empresa. Hai un ano. E temos non é como querías en 15 días, leva o xa para a semana e aprobamos. Pero, o decía o secretario. O que pedíamos era que se pusera en marcha. Sí, pero as cousas hai que poñeras en marcha co seu tempo, é que a súa é co seu trámite, porque aquí querer avanzar 4 pasos sin dar o primeiro é difícil. Insisto no mismo, hasta que chegou o goberno do Bloque ou do PSOE, que o puso aquí arriba da mesa, non se fixo. Agora está arriba da mesa e faise. Procedemos a votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 5. Ratificación da inclusión no orden do día do asunto do dictamen pola Comisión Informativa Única de Asuntos do Pleno de relativa a aprobación da declaración plenaria en trámite de bonificación do imposto sobre construcións, instalacións e obras do CPI de San Vicente da Baña. Trátase de, incluir este punto. Hai unha solicitud do CPI da Baña para un rebaixe ou condonación ou,
como lle carades Unha bonificación. unha bonificación neste caso sobre o ICI, o sea que queren pintar dúas fachadas do CPI. Entón non fomos capaces de ter o informe a tempo para a comisión informativa, vamos agora proceder a votación para incluirla no orden do día. Vale. Entonces votamos a favor da inclusión deste punto. Sí. Queda aprobada a inclusión, por tanto pasamos ao punto. Aprobación, si procede, da proposta de acordo de declaración plenaria en trámite de bonificación do imposto sobre construcións, instalacións e obras do CPI de San Vicente da Baña. Bueno, pois máis ou menos o que comentaba antes, non? O CPI con medios propios quere facer unhas melloras de pintado nunhas das fachadas, solicítanos unha bonificación como no ICIO. Como a ordenanza municipal contempla a posibilidade de facer ata un 90% de bonificación se a obra de interese para a veciñanza ou de interés patrimonial, pois encaixa perfectamente neste caso, e se aquí pois o aprobamos, pois tramitará o seu expediente con esa bonificación. A ver. Ahora mesmo non teño aquí a ordenanza, non podo lela de memoria. É certo que na ordenanza aparece unha bonificación. Eu son partidario, eu só dixo outro día na comisión, eu sigo dicindo así, se o centro de saúde xa non se pediu nin juicio para facer as obras, se para aquí, para a casa do Concello, se para facer que me parece a min que debemos ter esa voluntad ou esa excepcionalidade que o contempla o mellor posiblemente o reglamento, é condenarlle o juicio para que fagan a obra que queran facer pois o do propio do colexio. Me parece a min que outra cosa era que había que requerir informes de patrimonio, informes sectoriales ou informes. Eu creo que para pintar ou para facer eso, me parece a min, é unha opinión miña en nombre do grupo, facilitar a labor para facer ese pintado, que é un simple pintado, non creo que é tan complexo. Ben, pois deso se trata. Entonces, o que non sei eu se está no... Non. Hai a diferencia que tanto o centro de saúde como a casa consistorial son de titularidade municipal. O centro de saúde non é de titularidade municipal. O centro de saúde figura no inventario. O terreno, pero o edificio... Eu digo que figura no inventario. O terreno. Figura o edificio. O edificio. En calquer caso, a casa consistorial, por non meternos en líos. A casa consistorial é de titularidade municipal, si ou non? Bien. Entón, o Concello non pode cobrarse a si mesmo un imposto. Tanto o refundido de facendas locais como a ordenanza do ICIO do Concello da Baña establece que hai unha excepción, non se está suxeito ao pago do tributo para algúns casos concretos de bens de titularidade autonómica, pero non no ámbito sectorial da educación. Entón, hai que ir por outra vía, que é esta, para poñer unha bonificación o máximo que decía de vos, que é o 90%. Eu poño encima da mesa o pensamento que podemos ter nós aquí. Non é unha cuestión da ordenanza municipal, é unha cuestión da legislación estatal. O pensamento temos todos o mismo, pero ca lei na man o máximo que podemos facer é esta bonificación que está contemplada na ordenanza. Entonces, vamos a facer esta bonificación que é do 90%, supón un aforro considerable para o colexio, eu só falei ca dirección do colexio, e onde podemos. Está claro que se por nos fora, sería o 100%, pero evidentemente pero non cabe unha excepcionalidade. Non temos esa capacidade de facelo. Moitos concellos fan esa excepcionalidade, hai moitas cousas, os concellos tiran a cabra dun campanario. Cara, tiran a cabra non. Nós temos que legislar pola legislación e neste caso a posibilidade que temos é facer esta bonificación do 90%. É o que temos aquí. Se houbera outra solución, pois presentámola. Como non a contempla a legislación, pois non podemos facer algo que non debemos rizar o rizo, entendo en cuestións, porque aquí senón estamos sempre no mesmo, estamos, vale? Entonces vamos levar esa bonificación. O 100% é inviable, porque non nos lo permite, entonces non o podemos facer. O 90% de bonificación podemos, está contemplado na ordenanza municipal, depende do pleno que se faga, e aquí o traemos. Entonces non hai moito máis. De todos modos, para poñer os datos en riba da mesa,
Non recordo ahora o importe da obra. Bueno, tamén canto hai importe. Non sei se eran 3.000 euros ou... Non o recordo, a verdade que estou falando. A cantidad que se vai a ter que devengar por parte de... O sea, en cuestión de concepto de pagodicio é pequena. No, xa, a ver, Estamos falando de decenas de euros. Non estamos falando da obra en sí de 1 millón de euros. Non. Vale, pero eu me refiero ao acto en sí. Me refiero ao acto en sí. Sí. Se é 3.000, se é 300 ou se é Pero 300. hai moitas cousas que por voluntad poderíamos facer, pero se o faz prevaricas, e non estamos aquí para prevaricar. Por lo tanto, teremos a posibilidade que hai, que esta está falada ca dirección do colegio, e a que nos solicitan, e, bueno, pues, creo que non hai moito máis que debatir. Por lo tanto, procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. E pasamos á parte de control. O primeiro punto, a dación de contas dos decretos da alcaldía, do 160 ao 305. Puseronse a vosa disposición. O punto número 2, dación de conta dos acordos das xuntas de goberno, das actas das sesións celebradas os días 26 do 2, o 8 do 3, o 22 do 3, que se puseron a vosa disposición. E agora pasamos ao apartado o número 3, bueno, as mocións. Entonces, a primeira moción, presentada polo grupo do BNG, presentase en nombre da Asociación Acougo, e voulle dar a palabra a Mónica González. Bueno, nos presentamos esta moción en nome desta asociación. Estuveron aquí varias representantes reunidas ca traballadora social, ca traballadora social e educadora social, e o mesma, bueno, nos trasladaron un pouco cal é a situación deste, bueno, das familias as que elas representan, familias de acollida, familias acolledoras que, bueno, sintense un pouco desprotegidas. Nos pediron que presentáramos esta moción. É bastante extensa, vou fazer así un resumo así do máis básico, porque téndela todos. Entón, nada, procedo a lela. Equiparación real e efectivamente aos nenos e as nenas e adolescentes en acollemento familiar a condición de fillo ou filla e o recoñecemento de familias de especial protección ás familias acolledoras. A exposición de motivos. Onde mellor pode medrar un neno ou unha nena ou un adolescente é en familia. Deste xeito, as crianzas tuteladas poden ter a oportunidade de desenvolverse na contorna máis adecuada durante a infancia. Toda a legislación de protección á infancia debe establecer que a vida e o desenvolvemento dun neno ou dunha nena teñan lugar nunha contorna familiar adecuada e libre de violencia. O acollemento familiar é un recurso social que proporciona unha familia alternativa á de orixe a aqueles nenos, nenas e adolescentes que por diversas razóns non poden convivir coa súa. A retirada da tutela aos pais biolóxicos pode ser por un período de tempo temporal ou permanente. Pasar de priorizar as solucións familiares de acollemento e de adopción frente ás residenciais, a realidade é que estamos aínda lonxe dese propósito, xa que a porcentaxe das crianzas tuteladas pola administración que se atopan en residencias é demasiado grande. Por iso, hai que corxir o desequilibrio entre o investimento en acollemento residencial fronte ao familiar, ademais de pedir medidas que impulsen a promoción da acollida. Un acollemento non é unha adopción. Hai que ter claro que o neno ou nena terá contacto coa súa familia biolóxica e que non é unha medida definitiva. As familias de acollida demandan unha maior visibilidade, pois, desgraciadamente, faltan familias e sobran crianzas en desamparo. A acollida de nenos, nenas e adolescentes é un acto completamente altruísta. Ten escasas subvencións públicas. Estas familias enfróntanse no seu día a día a situacións nas que teñen que dar demasiadas explicacións, como entregar un papel para unha gardería ou colexio, solicitar a cartilla sanitaria, a obriga de facer gastos extras ou asumir o cuidado sen posibilidade de conciliación. Dende hai anos, as familias de acollida tópanse con innumerables dificultades. Se actualmente xa é complicado, e aínda máis para as crianzas en acollida ou as familias acolledoras. Por iso, presentamos a presente proposición relativa a equiparar real e efectivamente as persoas menores de idade en acollemento familiar á condición de fillo ou filla, coa particularidade dun enfoque transversal que permita activar certas accións de discriminación positiva para fortalecer e promocionar o acollemento familiar na medida do posible. Por todo o exposto, a Asociación Acougo insta ao Concello de A Baña a adopción dos seguintes acordos. 1. Ordénese e actualícese a normativa municipal para establecer expresamente a equiparación real e efectivamente
para todos os efectos administrativos, as crianzas en acollamento en calquera das súas modalidades, a sexa temporal, permanente ou preadopción ou de urxencia, a condición de filla-fillo durante o tempo que o neno ou adolescente se atope baixo acollamento familiar, accionando medidas que apoien positivamente a estas familias e crianzas. 2. Incorpórese o ítem de familia acolledora ou crianza en acollida nos impresos en todas as áreas da xestión do órgano de goberno local, accionando medidas que apoien positivamente a estas familias e crianzas. 3. Considérese as familias acolledoras de especial pretensión, así como outro tipo de familias que teñan tamén esta consideración, aplicando medidas de discriminación positiva que faciliten a vida comunitaria a nivel local das persoas que acollen e as acollidas. 4. Valórese a posibilidade de facer unha formación básica para o persoal e equipo de goberno do Concello en materia de medidas de protección de menores, especialmente sobre acollamento familiar. E 5. Elabórese un rexistro municipal de familias acolledoras. É que a verdade é que nos demos conta que temos algún caso, e é certo que no Concello pecamos de que non temos nada e nos nosos rexistros, nin a hora de cubrir para un campamento, para o que sea, nunca recollemos esa posibilidade, e é certo que elas nos puxeron encima da mesa pois varias carencias que supoño que terán outros concellos, pero nós tamén, e bueno, se podemos botarles unha man e venimos a que votedes a favor, porque bueno, por a nosa parte non hai inconveniente, vamos a apoiala, trataremos de levar isto pois a cabo o máis pronto posible, é unha cousa que, bueno, mellor levanos un tempo poñernos, pero a intención é colaborar con esta asociación e entendemos que sería aquí entra dentro do que se debe facer. O que acaba de decir, que entendemos que todas estas modificacións ou adopcións que moitas veces queremos que asustase a normativa, pois hai que ir cambiando e variando e facendo paulatinamente o tempo que leve. Me parece correcto que sempre hai fallos que ven de atrás. Ahora mesmo fai pouco tamén cambiaron a normativa por o tema de discapacitados, pois como ya tamén hai que adaptarlo. sí. E que todo iso requere a súa adaptación correspondiente. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte punto, punto número 5, outra moción que presenta o BNG. 4. Sí, outra moción que presenta o BNG. O 4, sí. Sobre a lei ELA. Cedo a palabra a Mónica. O pasado 12 de marzo, o Congreso dos Deputados aprobou por unanimidade admitir a trámite a proposición da lei ELA. Dita aprobación supón que os lexítimos representantes da soberanía nacional asumen propia a necesidade de que os afectados por esta cruel doenza, os seus familiares e cuidadores, sexan amparados, en igualdade de trato co resto de enfermos de calquera patoloxía, coa cobertura sociosanitaria que precisan para poder vivir coa dignidade que merecemos nun Estado que recolle a obriga dos poderes públicos de garantir un sistema de atención ás persoas con discapacidade. O 12 de marzo foi, sen ningunha dúbida, un día para o recoñecemento e gratitude polo traballo realizado dende hai tempo polas asociacións de afectados e entidades colaboradoras, que coñecedoras de primeira man da dura realidade desta enfermidade non teñen deixado de loitar arreo para garantir algo tan básico como a vida, dereitos en local, o noso estado social, o noso estado de dereito e o noso estado do benestar vense abaixo sen remedio. Desgraciadamente, un enfermo de ELA non só precisa dunha estrutura forte e comprometida de apoio humano, que ten que deixar todo atrás para a atención 24 horas, que precisa o afectado, senón que a carga económica, que implica a dependencia enerxética, a tipoloxía e duración dos cuidados necesarios, os produtos de apoio básicos para a vida diaria, a reforma e adaptación dos fogares para facer fronte a unha realidade tan inesperada como devastadora e inevitable, fan imposible afrontar os custos mínimos non xa para manter unha vida de calidade, senón simple desgraciadamente, a vida mesma. A xusta reivindicación social non pode volver ser anulada por trámites burocráticos, por deixamento legislativo ou por establecemento de outras prioridades. Todos os mortos dende a paralización e posterior decaemento da anterior proposición de lei, presentada en novembro do ano 2021 e aprobada tamén por unanimidade en marzo do 22, interpélannos de xeito directo. As administracións deben dar resposta de xeito inmediato. Por todo isto, elevanse ao pleno para o seu debate e aprobación os seguintes acordos. 1. O Concello da Baña instará por escrito nos próximos 30 días ao Poder Legislativo Estatal para que proceda á tramitación de xeito preferente, urxente e prioritario dunha proposición de lei que recolla as mellores achegas
de cada unha das normas aprobadas unánimemente e non esqueza que a garantía dos cuidados 24/7 deben constituir a base fundamental da futura lei. 2. O Concello da Baña instará por escrito nos próximos 30 días a Deputación Provincial da Coruña e a Xunta de Galicia para que dentro do ámbito das súas competencias sociosanitarias teñen en conta as necesidades do colectivo, de doentes e familiares, a hora de deseñar, implementar e aplicar políticas que poidan incidir na mellora da calidade da vida dos afectados. 3. O Concello da Baña comprométese a continuar prestando apoio público á reivindicación legal contida nesta moción ata o momento en que a norma sexa publicada e entre en vigor. 4. O Concello da Baña comprométese, como forma de colaboración directa desta administración local cos afectados pola ELA, a poñer a súa disposición o asesoramento técnico dos servizos sociais municipais á hora de tramitar todas aquelas axudas e ou prestacións establecidas para a mellora da calidade de vida dos enfermos e as súas familias, sexan de ámbito municipal, autonómico, estatal ou europeo. 5. O Concello da Baña comprométese, dentro das posibilidades técnicas, orzamentarias e logísticas municipais, a colaborar coa asociación AGAELA, que é a Asociación Galega de Afectados pola ELA, naquelas accións que esta asociación leve a cabo para dar visibilidade e concienciar sobre a realidade desta patoloxía. O Concello da Baña, mediante a aprobación desta moción, invita a todos os municipios galegos a que se unan a esta necesaria reivindicación e amosen públicamente o seu apoio ao colectivo de afectados pola ELA. Os enfermos, as súas familias, as súas asociacións e entidades colaboradoras teñen feito un exercicio exemplar de dignidade, de superación e de valoración da vida. É a hora de que os poderes públicos nos poñamos á súa altura. Pouco máis hai que dicir, é unha enfermedade tremendamente dura e eu creo que, sí que nós aquí, como representantes, neste caso, dos veciños e veciñas da Baña, creo que debemos de presionar a entidades superiores a que se poñan as pilas realmente e que saquen adiante dunha vez esta lei tan necesaria. Ben, pola nosa parte non hai ningún inconveniente, vamos a apoiarla, entendemos que é necesario, está precisamente ben explicado, especificado e estamos de acordo no contenido, na forma, e vamos a apoiar esta moción. Sí. Partido Popular. A ver, somos sensibles a esta patoloxía, por tanto, éramos cada ano e cada día que pasa, pois vemos máis familias ou máis persoas que están padecendo esta patoloxía. Eu daqui quero manifestar que efectivamente hai que empezar pola lei estatal aquí polo Estado para que lle preste atención adecuada pola Xunta de Diputación. Eu teño que manifestar que, ainda que é insuficiente, a Xunta está axudando a cada familia que padezca con 5.000 euros ao ano. Claro, diste 5.000 non fai nada, pero bueno, temos que abundar, temos que priorizar e temos que insistir para que desde o que é a base, desde os concellos, pois que se den conta de que hai que estar con estas familias, con esta xente que padece. Eu, agora mesmo, o abanderado, é unha persona que é abanderado, que é un xogador de fútbol, está indo, eu fui a charla que dou en Santiago e pon os pelos de punta, porque realmente parece mentira que a política a veces está en outros menesteres cando debe estar a pé da xente. Por lo tanto, desde aquí, o noso grupo non ten inconveniente en que estar a favor desto e moito máis, é dicir, prestar a atención necesaria para atender a estas familias. Ben, procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobado. Pasamos ao punto número 5, moción presentada polo Grupo Municipal tamén do BNG. Moción para amosar o rexeitamento ao pleno o proxecto de construción dunha marcofábrica de pasta de celulosa de Altri en Palas de Rei. Pois a palabra, Mónica. A Xunta de Galicia e a empresa portuguesa Altri promoven a construción dunha macrofactoría de produción de pasta de celulosa no concello de Palas de Rei. Este proxecto tramitouse con absoluta falta de transparencia e con enganos, xa que durante máis de 2 anos publicitouse unha factoría circular de fibras téxtiles e finalmente soubose que o obxectivo principal será a produción de pasta de celulosa soluble, destinada preferentemente á exportación. Estamos diante dunha actividade industrial nin nada sostible nin moito menos circular, que terá fortísimos impactos no territorio, no ambiente, no patrimonio cultural, nas actividades socioeconómicas, no río Ulla, na ría da Arousa e no modelo forestal. Por un lado, terá un impacto territorial e paisaxístico enorme polas dimensións xigantescas da factoría. Terá un impacto ambiental crítico nunha zona que foi proposta para a ampliación da Rede Natura 2000 e que alberga hábitats e especies de gran valor ambiental e que están en risco de extinción.
Terá un impacto fortísimo no ámbito da protección do BIC Camiño de Santiago e noutros bens culturais da contorna. Prevé un consumo de grandes cantidades de auga procedentes do río Ulla e o vertido dun voluminoso caudal de augas sometidas á depuración industrial, máis contaminantes, que incidirán negativamente na calidade das augas, na biodiversidade e na produtividade tanto do río Ulla como da ría de Arousa. Vai ter un impacto negativo nas actividades económicas e no emprego na contorna, o que non compensa en absoluto os supostos beneficios da nova actividade industrial. E tamén terá unha incidencia negativa na actividade productiva e, polo tanto, a economía da ría da Arousa. Condicionará de maneira decisiva a política forestal, incrementando a eucaliptización e afectando aos equilibrios, a biodiversidade e as cadeas de valor da industria forestal galega. A afección deste proxecto vai máis alá dos concellos da contorna. É un proxecto que atenta contra os intereses xerais de Galiza. Estamos diante dun exemplo de libro de industria de enclave e de espolio dos recursos naturais do noso país, na repetición do modelo de implementación da celulosa de Ence na ría de Pontevedra. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello da Baña presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, manifestar o rexeitamento ao macrocomplexo industrial contaminante de Altri, porque supón a consolidación dun modelo de dependencia a espolio, o incremento do proceso eucaliptizador, e porque terá múltiples afeccións negativas ao conxunto do país, ás comarcas veciñas e da megafactoría, ao río Ulla e a ría de Arousa. 2. Dirixirse á Xunta de Galicia para que mostre o seu rexeitamento a este proxecto e impulse en colaboración coas diferentes administracións e o tecido socioeconómico a multifuncionalidade do monte, o desenvolvemento autocentrado, sustentable e equilibrado das cadeas de valor da industria forestal e xeración de emprego de calidade neste sector estratégico da economía galega. 3. Exixir ao Goberno galego a aprobación dunha alternativa para a dinamización socioeconómica da Ulloa, a terra de Melide e o Alto Ulla. Ben, por nosa parte vamos a apoiar esta moción. Eu creo que estamos fartos de que, bueno, pois, a pequenos concellos ou concellos medianos se nos metan este tipo de empresas que ao final traen máis perjuicios que beneficios e ao final pois, ten as autorizacións pertinentes dos órganos que están encargados de controlar isto, non? Eu creo que aquí na Baña sentímonos identificados, non temos isto, pero temos esa praga desos parques eólicos que nos queren meter aquí en Calzador. É unha situación non igual, pero sí parecida, polo tanto sentímonos, bueno, pois neste caso identificados con este sistema de querer pois acabar co pouco que temos nos concellos, con este tipo de industria que ao final non xeneran postos, pero sí que traen pois o que se suele decir malos ambientes, contaminación e pouco beneficio para os veciños. Bueno, eu vou empezar pola redacción da moción. A moción, non podemos empezar xa que dicindo que é unha pasta de celulosa, porque iso non é certo, estando por aí. Podemos darlle a volta e querer ir a donde queramos, pero non é pasta de celulosa. Pero independente deso, eu vou facer unha exposición que me parece que é razonable, pero bueno, con argumentos que están aí a ver, vamos a deixarlo que cada cousa, como antes decíamos, cada cousa ten os seus plazos, entonces vamos a esperar acontecimentos. E segundo, non vamos a comparar nin os eólicos con isto, porque se facemos todo unha mezclanza, parece que todo é o mesmo, non é o mesmo. Eu sobre o proxecto este de a moción en concreto, que é a que leu Mónica, bueno, é un proxecto de biofábrica de fibras textiles. Estuvo a exposición ao público, recibiu numerosas alegacións, que é ben certo que hai moitas persoas que asinaron varios modelos de alegación, pero está no seu dereito de protestar e de facer todo tipo de alegación. Estáse procedendo ao estudio pormenorizado de cada unha das alegacións presentadas. É dicir, acabou o plazo e agora teñen que estudiar as alegacións co propósito de incorporar as propostas que enriquezcan o proxecto. O proxecto, eu non o vin, pero sigo me comentaron, xente que está cerca, é o mesmo proxecto que se presentou inicialmente,
non é o que andan dicindo por aí que se anduvo cambiando, non, porque se este proxecto o presentaron en Europa e depois o teñen que presentar para ter a autorización pertinente na comunidade autónoma, ten que ser o mesmo, non poden presentar unha lá e outra aquí, iso está clarificado, está asegurado. O proxecto está sendo sometido a unha tramitación ambiental absolutamente garantista, que conta cos informes sectoriales, ou vai a contar cos informes sectoriales pertinentes para garantir que cumplan e respecten a legislación vigente. Isto vamos un pouco ao que pasou tamén xa fai anos. Eu acordome cando empezaron aquilo das autopistas, que era unha navallada a Galicia. Unha navallada a Galicia. É dicir, viñan as autopistas e acabou, pero agora todo mundo vai por elas, o que quere, paga o que ver. Ti agora está daquilo, Mónica? Pero bueno, así como dis que non se pode comparar isto cos Claro, eólicos, non compares isto cas autopistas. Quero dicir, a ver, non mestures, como dixeches antes. A autopista é unha vía de comunicación e tiñanos a Galicia aislada, porque, vamos, tiñamos que facer... E oiches pouco daquela do que dixeron o bloque daquela que dixo das autopistas. E vamos a ver, e agora estamos aquí que nos queren chimpar a unha macrofactoría e dis que van facer estudios ambientales como os que fan cos eólicos, é dicir, son rigurosísimos. Pero vamos a ver, Mónica, vamos. Estou dicindo do que a veces as diferencias ideolóxicas non poden paralizar, eu digo claro, porque esta palabra non a digo eu. As diferencias ideolóxicas, ti podes ter unha idea, eu podo ter outra, o cantor idea outra, o guitarra outra, os demais, cada un ten a súa. Vale, as diferencias ideolóxicas non deben, nin poden, paralizar proxectos económicos ou sociais. Esa é a primeira premisa. Se son xustos, claro. E atenden, porque os veciños que se manifestaron outro día, que pasa? Que non tiñan tempo libre e dixeron, vamos para ali. Vamos a ver, eu escoiteiche, ti deixame acabar, depois se queres, dalle voltas e... Eu o que digo é que se cada proxecto que se quere presentar, se xa queremos receitar antes de empezar, estamos equivocados. E vouche poñer un exemplo que pode pasar aquí no Concello. Aquí presentaxe un proxecto para unha industria, se é unha explotación, se é tal, temos que aceptala, a solicitud, facer todos os informes pertinentes, se cumplen ou non cumplen. A ti presentaxe aquí para unha explotación gandeira e unha explotación gandeira. Poñemos o exemplo da explotación gandeira ou de outra cousa. Por tanto, aquí debemos ser o que te dicía eu antes. Non debemos, que as diferencias, pois paralizar xa os proxectos. Pero, por que votaron logo a favor o Bloque e o PSOE no Parlamento a favor deste proxecto antes das eleccións autonómicas? Por qué? Me podes dicir por qué? Se supoñía que houve un cambio, agora estamos falando... Que non houve ningún cambio, Mónica. O mesmo proxecto que se levou a Europa é o que se presentou aquí para facer as tramitacións pertinentes medioambientales, co día, que a declaración de impacto ambiental, cos informes sectoriais pertinentes, é o mesmo. O Bloque votou a favor, eu só votei a favor antes das eleccións, porque antes das eleccións non hai que facer moito ruido. Agora ven o ruido, vale, hasta aí podemos chegar. Pero vou dicir que se votaron a favor, o Bloque e o PSOE, antes da elección, polo tanto, urximos, e eu desde aquí tamén invito que con moita prudencia e cordura que non se falte a verdade cando se fan declaracións que contribuyen a xerar moita confusión e moito alarmismo. Iso é o que está pasando. Estamos oindo cousas que moitas veces non son certas. Non son certas porque escoitámolas polos medios de comunicación ou escoitámolas polo periódico, porque sea. É dicir, vamos a pedir a prudencia necesaria para que fagan os informes pertinentes, que os informes sectoriales, e se non cumplen, como diste, pois pasa cerca da Rei Natura, se pasa cerca do Camiño de Santiago, se pasa cerca de onde pase, pois oye, para iso están os técnicos. E sobre a petición vosa, para que non se tramite o seu proxecto sin entrar na valoración dos técnicos antes de nada, de toda a legislación, Vicente, sería limitar un investimento privado sin ningún fundamento xurídico polo que constituye un delito de prevaricación. Se ti non tramitas unha solicitud de calquera, oye, se ten uns informes favorables ou desfavorables, ou os que teña, pero tes a necesidade e a obligación, e sobre todo por legislación xurídica, de tramitalo. Outra cosa que pode ser se alcanza o que ten que alcanzar. Por tanto, nós vámonos a ester, porque queremos ser prudentes. Oye, pois se non cumpre, non cumpre. Ya non vamos a andar aquí dando órdenes a nadie. Vamos a ser cautos e vamos a deixar aos técnicos que fan o seu traballo, e como queremos ser prudentes, desde aquí queremos que calquera inversión ten dereito a que se faga calquer tipo de solicitud para tramitar e, por lo tanto, que se xeran os seus correspondentes postos de traballo
a nosa postura vai ser abstención. Pero abstención porque, como non hai nada, eso vai agora ter un trámite largo, porque se, non sei se poñeu o periódico antes, viñeu 20 e tantas mil solicitudes ou alegacións. Entonces, bueno, eso ten un camiño. Iso quere dicir algo. Sí, Non son 5 ni 10. Sí, Mónica, ti firmas un documento e firmas en 10 sitios. Mira. Ao final, Mónica é unha, non son 10, é unha. Eu coincido con... Por lo tanto, ven sendo o que pasou aquí, que entendo que cando estamos doídos e protestamos. E me parece correcto. Eu quero ser prudente e cauto. Por lo tanto, a mí o que me parece é que se saque de contexto cousas, pois aí xa no titular, fábrica de pasta de celulosa. Non é certo. Ti sabes quen fai a celulosa? A celulosa é dos árboles. Outra cousa que haxa a fábrica para transformala en produto. Fibra textil, o que sea. Pero a celulosa sale dos árboles. Non é pasta de celulosa, non é unha Ence, non é unha Ence. A Ence leva 50, 60. Eu estou en Marín. E aquilo antes, a espuma chegaba hasta aquí arriba. E cheiraba moito. Ora que os mecanismos que fixeron eso, cheira menos. Pero tamén agora tirar aquilo todo, e as sentencias van dando razón. A justicia ten iso. Dou razón ou non dou razón. Pontevedra quería desfacer aquilo. Sí, ninguén non chegou a entrar. Bueno, non, se a justicia entra... Non vamos entrar no de cora non hai espuma. Non, eu non te quero entrar. Bueno, hai espuma, pero non hai o que había no anos 80. Home, sí, melloraron as tecnologías, pero bueno, de que... Habrá os técnicos que fagan medio ambiente, todo eso. Sí. O caso é que fagan bons estudios. Eu non, o sea, nadie está en contra de que non se fagan investimentos en Galicia que repercutan en positivo. Ora, o que non podemos permitir, e eu creo que aí deberíamos estar todos de acordo, é que veñan empresas de fora a explotar os nosos recursos, nos deixen coa contaminación e cos residuos, etc, e de realmente o beneficio non repercuta na nosa xente, que repercuta noutros, caso de Ence, porque ao final a pasta de celulosa que produce Ence, para onde se vai? Pero onde salen os alcohólicos que produce Ence? Vaise fora, e depois o folio tráemelo pa aquí, non, quero dicir, é que ainda por encima non temos ningún proceso completo, nós comémonos a contaminación e despois os franceses vénnos ao noso papel. Mónica, non vamos é que entramos en eso, falamos aí durante aí no desarrollo da moción, eucaliptácido, os eucaliptos, non? Vamos a ver. Todos os que estamos aquí, as nosas familias ou quen sea, teñen eucaliptos. Sí, claro. E que faz? Erradícalos. Ti porque lle dis, non, eucaliptos. Non, eu non dixen unha erradicación. Eu creo que hai que ser coherentes. O que non pode ser ter eucaliptos as gallas e permitir eucaliptos. Pode haber unha combinación. Nadie dixo o contrario. Nadie dixo o contrario. Que pasa? Como Portugal fixe unha moratoria con respecto aos eucaliptos, entón ahora vimos para Galicia, non? Porque é certo ou non? Portugal regulou o tema. Claro, entón por que nós non podemos regular? Aquí non están regulando. Entonces, aquí están plantando, aquí regulan. Non leves as cousas por o tema da eucaliptización. Aquí están regulando. Home, hai que regular. Regulan, e a pesar deso, os propios, que son, pode ser de Hugo, pode ser calquera, ainda queremos poñer os eucaliptos no prado. É así. E despois hai outro tema. Entonces, vamos a seguir. Eu o que che digo é, eu estou de acordo, o que pasa que aí, na redacción, ben certo que esa redacción sabemos como se produce, pero empezan a falar de cousas que non son reales, porque que me digas ti que non é o mesmo proxecto xa empezas mal. E segundo, aprobas un proxecto o Bloque e o PSOE no Parlamento antes das eleccións, todo correcto, favorecemos a inversión, favorecemos os postos de traballo, favorecemos tal, representantes do Bloque, representantes do PSOE foron a Portugal ver a fábrica. E hasta aí todo correcto. E agora pasou o día, pasou a romería e agora empezamos a dar guerra. Igual non lle gustou que viron en Portugal. Claro. Pero con respecto ao aproveitamento do monte, xa remito que no punto número 2, pois é un compromiso de todos, incluindo a Xunta de Galicia, porque temos aquí impulsar, en colaboración coas diferentes administracións, Estado e tal, unha multifuncionalidade do monte. Moitas veces, pois a xente planta eucaliptos porque non lle estamos dando outras opcións económicas. Temos aí un monte que lle temos que sacar partido, por suposto. Que todos tuvemos eucaliptos, bueno, ou teñen eucaliptos, e os aproveitaron, por suposto, e foi unha fonte de ingresos. Eso é innegable. Entonces, bueno, porque eu non teño propiedade. Eu non teño. Eu non teño. Aí sí que non me podes pillar que non teño propiedade. A miña familia sí. Totalmente en contra. Pero sí que é certo, pero temos que darlle outras opcións ao monte, e iso eu creo que é a obrigación de todas as administracións, e iso non cho nega. Que pasa, que a xente, porque cultiva ao final
cultiva eucaliptos, pois porque son de crecemento rápido, porque económicamente sí que é verdad que che dan un aproveitamento, claro, totalmente de acordo. A ver, eu ese tema que dicías ti, non quero entrar, porque os eucaliptos, ou a plantación de eucaliptos, ou a riqueza forestal, como queres chamarlle, pinos, eucaliptos, sacaron as familias de moitos Sí, totalmente. Familias, netos. Bueno, eu creo que a moción está máis que debatida. Entonces, eu o que digo é que vamos proceder, esa redacción... Andrés, vamos proceder a votación. Eu creo que está máis que Pero debatida. deixa acabar, non? Porque tens moita prisa, tens moita prisa. Xa che deixei acabar. Claro, Pero eu creo que estamos debatindo algo que xa non ten. Pero se vas nada votar, que ver ca se moción. non xa nos abstraemos. O que Perfecto. quero decir eu que a mí non me vale que veña na redacción, que me veña na redacción, Pero que xa lle dixeches dúas veces. Vale, porque mucha terceira. Volves en bucle, por eso digo que como xa está, Vale, xa está hombre. máis que explicada, vamos proceder á votación. Es decir, eso de cortar así por cortar, parece que é un No, pouco estou dicindo faltar ao que respeto. No, Andrés, non é non o primeira vez. considero unha falta de respeto. Estou dicindo que a moción está máis que debatida, as posturas están máis que consolidadas, vostedes anunciou que se iba a ter, polo tanto, estamos entrando en bucle, sempre no mismo, non ten xeito. Entonces, polo tanto, vamos proceder á Se votación. non se pode discutir unha moción, Andrés, José Antonio, eu non dixen que non como se se dura pode- media hora, Andrés, entende eso, a libertad de expresión para todos. Andrés, No, aquí non hai escoito. libertad de expresión, non escoite se non quere. No. Agora estou falando eu, escoite. Bueno, se quere A falar, moción expúsose, rebatiuse e chegouse ás conclusións. Vostede o que está incidindo outra vez no mismo, polo tanto non ten sentido que sigamos aquí en bucle dicindo o mismo continuamente. Polo tanto, está máis que explicada a súa postura, a moción está máis que explicada, polo tanto, procedemos á votación da mesma. Votos a favor? Abstencións? Vamos a pasar ao punto número 6. Moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE, moción sobre o financiamento da Xunta de Galicia ao servicio da axuda ao fogar. A Lei 39/2006 do 14 de decembro de promoción de autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia marcou un antes e un despois no sistema de benestar do noso país. Na dita lei establecese que as entidades locais participarán na xestión dos servicios de atención ás persoas en situación de dependencia, de acordo coa normativa das súas respectivas comunidades autónomas e dentro das competencias que a legislación vixente lles atribúe, correspondéndolle ao Estado e ás comunidades autónomas establecer os pertinentes convenios que establezan o financiamento que corresponda a cada administración e que estes convenios recollerán as achegas do Estado derivadas de garantía do nivel de protección. Polo tanto, a competencia anunciadora do sistema é do Estado e da Xunta de Galicia e os concellos son os que teñen a competencia na prestación do servizo. Pero a realidade é ben distinta. Vemos como o Servicio de Axuda no Fogar, o SAF, tense convertido nunha pesada carga económica para os concellos de Galicia. Hai pequenos concellos rurais para os que este servicio xa é o máis oneroso, por enriba mesmo da limpeza viaria e recollida de lixo, algo impensable hai apenas uns anos. A Xunta manifesta reiteradamente que o SAF é o piar fundamental sobre o que descansa o sistema de dependencia en Galicia. A propia conselleira ten declarado para xustificar a escasa dotación de prazas públicas en residencias que a idiosincrasia galega propicia que a xente maior prefira permanecer nas súas casas. A Xunta limítase a anunciar autorizacións no número de horas que pode prestar cada concello para posibilitar a entrada de novas persoas no sistema e presenta isto como unha resposta ás necesidades. Sen embargo, a máis horas e máis persoas, o desfase económico para os concellos nun servizo que correspondería a atender directamente á Consellería de Política Social incrementase. E mentras a Xunta mantén controlados os seus custos toda vez que tenga potestade para regular e manter a conxelación no prezo de módulo hora, os gastos municipais dispáranse porque son os concellos os que licitan e adxudican un servizo que se carece ano tras ano, especialmente nos concellos máis rurais e máis avellentados, que casualmente son os que dispoñen de menos recursos económicos. A maiores, a realidade é que nos últimos anos o incremento do IPC e a implantación das medidas de mellora das condicións laborais das persoas traballadoras do sector teñen provocado un aumento máis que considerable de custo da prestación deste servicio, sen que o goberno autonómico do PP teña feito achega algunha, tendente a, dunha vez por todas, cumprir coa súa obriga competencial de financiamento do servicio e a paliar estes elevados custes que están a soportar os concellos que é a quen non lles corresponde. Son os concellos os que teñen asumido ao longo de todo este tempo os incrementos de prezo hora
para poder garantir un servizo de calidade e unhas condicións de traballo dignas do persoal do servicio de axuda no fogar, incrementando o importe dos contratos nos orzamentos municipais sen ningunha clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia. Deste xeito, na actualidade, atopámonos con que moitos dos concellos non teñen capacidade económica para atender os altos prezos da hora de prestación do servizo. A situación actual é que o custe dunha hora de servicio de axuda no fogar supón, o día de hoxe, entre 22 e 24 euros, dos que a Xunta, contando coas achegas económicas que lle fai o Estado, para este servicio chega 12 euros, mentre que os concellos e os usuarios chegan ao resto, entre 10 e 12 euros, cos seus fondos propios. Isto, sumado a que o SAF é un servicio cada vez máis demandado debido ao envellentamento da poboación, produce que os municipios teñan que asumir importantes cargas económicas que se incrementan ano a ano e hipotecan o futuro económico. En moitos concellos o SAF supón xa 1 de cada 3 euros dos que dispoñen os concellos para gastos correntes. Esta situación vese agravada coa nova legislación estatal que reduce a parte do copagamento que deben asumir usuarios do servicio de axuda do fogar para que sexa asumida pola administración. Unha medida social coa que estamos de acordo, pero que non podemos aceptar é que este incremento do gasto volva a repercutir unha vez máis nos concellos. A Xunta é quen ten as competencias e é quen debe asumir este incremento de gasto. Se contrapoñemos as achegas da Xunta de Galicia coas do Goberno do Estado, obtemos os seguintes datos. Galicia. A Xunta de Galicia reduce os fondos propios da partida destinada ao SAF no ano 2023 en 3 millóns de euros. Ano 2022, 50,3 millóns de euros. Ano 2023, 47,4 millóns de euros. O Estado. O Goberno de Pedro Sánchez aumentou no 2023 as achegas do Goberno do Estado en 13,9 millóns de euros, pasando dos 51,3 millóns de euros no ano 2022 a 65,2 millóns de euros no ano 2023. E incluso recibiu en partes fondos estatais específicos para axilizar as listas de espera por parte do Plan de Choque da dependencia do Goberno de España. En resumo, mentres o Goberno de España aumenta os recursos destinados ao SAF para Galicia, o Goberno da Xunta de Galicia reduce os fondos autonómicos para esta partida. É claro que é a Xunta de Galicia a quen lle corresponde financiar esta competencia, polo que corresponde demandar que a Xunta incremente a súa achega, aliviando a economía dos concellos, que son os que realmente están a padecer a pasividade do Goberno autonómico do PP. Recordando unha vez máis que os verdadeiros perxudicados desta falla de acción da comunidade autónoma son as persoas destinatarias da prestación deste servicio, as persoas dependentes. Cabe recordar a maiores que o Fondo de Cooperación Local da Xunta leva unha década conxelado, o que sumado á asunción por parte dos concellos no financiamento de competencias impropias está a facer perigar a sustentabilidade económica dos servicios públicos no futuro. Polo tanto, estamos no momento de solucionar o grave problema de infrafinanciamento do SAF e poñerse de lado dos concellos, polo que dende o Grupo Municipal do PSDG no Concello da Baña propoñamos a adopción dos seguintes acordos. O Pleno da Corporación do Concello de Maio insta á Xunta de Galicia a asumir o custo derivado da reducción do copagamento provocado pola entrada en vigor da Lei 10 do 2023 de 28 de decembro de medidas fiscais e administrativas que a día de hoxe asumen os concellos de Galicia. Aumentar o financiamento económico do servicio de axuda no fogar para que os concellos non teñan que asumir o financiamento e poidan desenvolver correctamente este servicio ante o incremento dos custos. Dotar dos medios e de recursos humanos e materiais aos equipos de valoración de dependencia para reducir as listas de agarda e, finalmente, exercer as súas funcións de mediadora nas negociacións entre as empresas e os axentes sociais para tratar de que se alcance un acordo de convenio colectivo do sector. ¿Queres comentar algo al respecto? Sí, comentamos. A ver, o servicio de axuda no fogar, vamos a poñer a premisa de que é un servicio importantísimo nos concellos, e máis nos concellos rurales. Concellos como da Baña, como moitos outros que están nunha situación moi parecida. Pero, partindo desa premisa de que é importante, hai que empezar por onde quen empezou a lei. A lei da dependencia quen empezou? Desde arriba. Eu invito e ti pagas. O Estado, ahora mesmo, o Estado, eses números, Vanessa, con todos meus, poden ser certos, non sei, porque... sí, pero vou che dar tamén os meus, porque o 30% que o Estado, cando di que iba a poñer o 50%, debe ya a Xunta 150 millóns de euros. 150 millóns de euros. O Estado, a Xunta. E a Xunta tamén ten que poñer a súa parte. Por lo tanto, ten que ser institucións, Estado, Xunta, Diputación
e concellos a mínima parte, sobre todo os concellos máis rurales, que son os que están sofrendo as consecuencias. Por lo tanto, me parece correcto que esta moción, eu son partidario de aprobar, pero no primer punto, como se fixo na Diputación, eu instaría a poñer aí, instar ao Estado a cumprir coas aportacións establecidas na Lei de Dependencia. E é todo o demais. E aquí, voto favorable. Non hai problema. Pero introducir, instar ao Estado a cumprir coas aportacións establecidas na Lei de Dependencia. Porque o Estado tamén é algo importante en este tema. Falamos do Estado, porque falábamos aí na redacción que fixeches, instar ao Estado, Xunta, Diputación e Concello. Por lo tanto, me parece a mí que dentro do primeiro apartado, que é o primer pilar é o Estado. Por lo tanto, instar ao Estado a cumprir coas aportacións establecidas na Lei de Dependencia. O sea, que a Xunta non aporta o que ten que aportar porque o Estado lle de cargos. Vamos a ver. Se non tiria aportado máis. A ver, a Xunta ten que aportar o que ten que aportar. É dicir, se todos colaboran e todos poñen o que teñen que poñer, isto vai facendo. O que non pode ser é vender a burra, é dicir, eu invito a ti pagas, porque o Estado se leva tempo facendo eso. E aquí está solamente cun 30%, cando inicialmente xa dixo que iba a poñer o 50%. Pero o Estado debe cartos á Xunta. A Xunta, o Estado debe cartos de 150 millóns en política social, solamente, non falo de outras cousas. Ese é o motivo de reducción de 3 millóns de euros. No, eu non entro na reducción ni na non reducción, porque se entramos en eso, son as partidas que empezan a bailar. Eu ese é un xogo que non quero entrar, porque non o sei. Eu sei do que é. Eu me parece a min que na moción, e sempre co beneplácito vos, se queredes, e se non, pois, oye, non votamos en contra, punto. Dicir, se vos queredes apartar o Estado de aquí, dicir, o Estado creo que forma parte de algo importante. Por tanto, eu digo que debemos incluir como primer punto. Fixose así na Diputación, hubo un receso e apuntalouse no sentido de que todos estes puntos instar ao Estado a cumprir coas aportacións establecidas na Lei de Dependencia. Dicir, co que corresponde na lei. Eu non lle estou pedindo que pida ni máis ni menos. O que está establecido ali, para iso se aprobou a Lei de Dependencia. Non se aprobou así solamente para estar no aire. Porque claro, non depois estamos, é que a Xunta, é que a Diputación, é que tal, todos juntos. Se todas as institucións colaboran, eu creo que o servicio funcionaría moito mellor. Porque senón quen paga as consecuencias son os veciños e as veciñas e os... É algo falla. E que o tema é que ao final quen paga as consecuencias son os usuarios, que teñen que estar esperando un ano e medio porque se polo tema da dependencia que se xa recoñecida, ao final non temos aquí tampouco recursos suficientes porque non temos financiación, entón temos as listas de espera que despois nos decides que non damos atendido a xente, pero é que non temos como facelo, hai que esperar por unha residencia moitísimo tempo, entonces non hai prazas suficientes, e o sea, que os concellos pequenos estános afogando. É dicir, nun concello como a Baña, que temos un gasto medio mensual solo de SAF de 30.000 euros, é dicir, eso é unha locura. Un concello como a Baña, que non chega aos 4 millóns de orzamento, entón, é como a Baña hai máis. E aparte que eu creo que aí coincido contigo en que todas as administracións deben de darse conta da realidade, porque esta realidade non vai ir a menos. O gasto en servicios sociais, en servicios esenciais como o SAF, vai aumentar, porque cada vez temos unha poboación máis envellecida, cunha esperanza de vida que se dilata máis no tempo, entón a xente necesita cuidados e é a nosa obrigación darllos. E sí que é unha realidade que é desesperante, e eu creo que desde aquí os concellos temos que facer Xunta, Deputación e Goberno Central, que teñen que poñer, o sea, teñen que darse conta de polo que está pasando, sendo, porque coincido contigo, os que están a sufrir, ao final as consecuencias son os usuarios e as usuarias. Por lo tanto, eu creo que no contido estamos todos de acordo. A este ritmo vai haber concellos que teñan que parar de prestar este servicio, porque chega un momento que non é asumible por concellos pequenos. Os grandes máis ou menos, bueno, teñen outros ingresos, teñen outras capacidades. Aquí hoxe en día estamos con facturas de preto de 40.000 euros mensuais, aparte de as nóminas de 7 persoas que temos traballando, personal municipal. Bueno, está claro que este ritmo non é sostenible. Os concellos cada vez nos dan máis competencias, a financiación sigue sendo a mesma. Este ritmo, no, damos máis competencias, porque a lei de bienestar animal, a lei de sacan leyes, a atribución é do concello. Neste caso, mira, pois non entendo xa como unha cousa que nos gestionemos
axuda a domicilio dos veciños, porque somos, digamos, que o eslabón máis básico e que estamos máis a pé dos veciños, pero de aí a telo que financiar sin ter unhas contrapartidas que sean reales o gasto que nos supón, dende logo que en anos, en poucos anos, non vai ser viable que os concellos sigamos aguantando eses 8 euros por cada servicio a maiores, que cada ano aumentan os maiores e aumentan esa distancia nos cartos. A ver, se eu son consciente eu, o grupo e todos, do servicio do SAP é elemental nun concello, sobre todo nun vecindario que hai moita persona maior e sobre todo na soledad. Pero me parece ben, referíndome ao que é en concreto a moción, que estou de acordo con ela, pero tamén debedes entender que se queremos facer unha moción e eu compro un coche e saco unha roda, vai cosa. E o Estado, por moito que queiramos obvialo e querer que estamos en Madrid, non, o Estado é o piar fundamental da lei de dependencia. E de aí surge a Comunidade Autónoma, as outras institucións, a Diputación e os concellos. É así, os 4. E se non queremos participar, claro, aí obviamos o Estado. O Estado que pasa? Que o Estado non ten cartos? Non obviamos que non, mencionáchelo ben. Sí. Por lo tanto, eu, dentro dos puntos, me parece razonable, con beneplácito por parte vosa, si, de ver no primer punto, que é o máis grande, instar ao Estado a cumprir coas aportacións establecidas na lei de dependencia. Queres dicir que estás desviando o significado a que queres botarlle a culpa total? Non, é todo o demais igual. Estou che dando a razón, pero o Estado di que quero obviar. Non obviamos, desde logo que non. De unha gran partida en todo pero... Me parece a mí que con ese punto... Pero non lle podes que estás desarrollando botar a culpa toda a él. Non lle boto a él. Está priorizado. A ver, o Estado, eu estou dicindo o Estado, a Xunta, que pose aí tamén, segundo punto, o sea, en primeiro, pose, instar, eso foi, a ver, isto xa foi a Diputación, e houve un receso, e houve un entente de acordo, porque somos conscientes desta dificultad, o que falaba Mónica, non queremos obviar nada, sabemos as dificultades que pasa, que os concellos máis pequenos son os que máis sufren, por tanto, eu desde aquí digo eu que, se introducimos este apartado no primeiro punto, pa diante con todo, é a aprobación da moción. Nós non vamos a modificar o texto da moción. Entonces, invítolle que... Pero invítolle a que oigas... Eu non interrumpín a vostede, home. Non, home. Invítolle a que presenten vostedes unha moción onde poñan o que queiran e que a traian aquí. Pues, Antonio, cando non se quere facer consenso, ni se quere facer a realidade do que estás falando, ti antes decís que entramos en un bucle. Claro que entras en un bucle, porque estamos dicindo de que se 4 piares fundamentales que é Estado, Xunta, Diputación e Concello son fundamentales, non queremos introducir aquí unha parte, unha berra, pois deixámoslo, é igual, non pasa nada. Correcto. Se eres aí. Hombre, eso é que non querer entender a situación ou non queremos decir, aquí mandamos nós, facémoslo así. Porque estamos aí. Volvemos ao mismo, claro. Eu digo o que queiras. A moción é a que está presentada, vamos proceder a votación. Pero estaba presentada na Diputación e se corrigió, e como hai sentido común e sentido... farán o que queiran na Diputación. Aquí estamos no Concello da Baña e temos capacidade para resolver como queramos resolver. Entonces, a moción está presentada dese xeito, non se vai a modificar, procedemos a votación. Votos a favor, votos en contra, queda aprobada por maioría. E agora pasamos a robos e preguntas. Vou dar a palabra a Mónica que ia comentar. Sí, bueno, antes de dar en sí robos e preguntas, quería comentar varios asuntos que están vinculadas a áreas que xestiona o BNG neste caso. Entón, o primeiro punto que quería tratar é sobre a Festa da Filloa e dar un pouco conta das contas, nunca mellor dito. Entón, bueno, a 17 de marzo tivo lugar a 20ª edición da Festa da Filloa, nesta ocasión estivo organizada polo Concello. Entón, vou facer un desglose de gastos e ingresos que é provisional, porque algúns son unhas previsións porque ainda non entraron as facturas. Cando entren todas as facturas e demás, pasarásevos aos dous grupos políticos en sí
un estadillo con ingresos e gastos, vale? Os gastos foron, por un lado, plan de emerxencia, 150 euros, a ambulancia, 1.100 euros, de publicidade, 1.722 euros, repartidos entre lindeiros, Radio Negreira e Alicentix, a adquisición de 20 pedras, que foron 3.720 euros, a pedra de agasallo que se lle dou a Elena Ferro, que non cobrou por vir a facer o pregón, pero si se lle fixo un detalle, foron 45 euros, as actuacións, as exhibicións de artesanía que houbo ao longo de todo o día tivo un coste de 6.000 euros totais, aí estaba, Charangos Celtas, Ceoma Orquesta, os Tabernícolas, a Mecánica Rolling Band, Río de Anxo e despois as 3 exhibicións de artesanía. O propano foron 615 euros e houve outros gastos, fariña, ovos, 600 euros, outros, touciño, temas de ferretería, orella e demás, 750. Estos son os estimados porque ainda non mandaron as facturas. Mandiles e bolsas que se fixeron de papel, que todavía as que sobraron, evidentemente están aquí, 400 euros, e a carpa 1.200. O total de gastos ascendería a 16.302 euros. En canto aos ingresos, a cantina 1.230 euros, o pulpeiro 1.200 euros, e despois aportou 40 menús que se serviron aos voluntarios e ás voluntarias. Entre Filloas e Orella ingresáronse 4.883 euros, o sorteo solidario foron 125 euros que xa se lle deron, xa se ingresaron para a Fundación Valdebarcala, e o total de ingresos ascende a 7.438 euros. Entón, se gastos menos ingresos, o custo real da Festa da Filloa sería de 8.864 euros, vale? En canto teñamos as cifras totalmente pechadas, las pasamos. Eso por un lado. Por outro lado, quero facer mención a denuncia de inspección de traballo. Entón, hasta este momento nunca fixe mención, eu non o saquei, a pesar de que, desde o Partido Popular preguntaches varias veces, pero ahora que xa houve unha sanción e demás, si quero, é algo que me compete, do que sou responsable, e así o vou asumir. Entón, o 23 de xaneiro deste ano, presentes en dependencias municipais un inspector de traballo e abre diligencias, contra o Concello e, contra a miña persoa. Gostaríame explicar públicamente como foi este proceso. O día 12 de decembro sufre unha caída nas escaleiras, subindo da primeira a segunda planta, aquí na casa consistorial. Como consecuencia da caída, golpeou a man esquerda contra o riel metálico da silla para persoas con mobilidade reducida. Ante tal golpe, teño dor e a man hinchada. De primeira sacudo, por urxencia, ao centro de saúde, onde me din que parece unha contusión, pero ser un percance no meu lugar de traballo en horario laboral, recoméndame que acuda á mutua. Así o fago, e unha compañeira lévame a dependencias da mutua en Santiago. Tras facerme unha placa, dime que é unha tendinitis e que teño que traballar. Palabras textuais do doutor: a traballar, ten que ir traballar. Sigo a traballar, protexo a man con unha muñequeira como se me indicou, e a diario acudo ao Concello ao meu posto de traballo. A man está cada vez peor, hinchada. O xoves 21 de decembro, vendo o estado da man, e despois da miña xornada laboral aquí no Concello, vou por urxencias á Clínica Rosaleda. O diagnóstico é claro: a man está rota. Non entenden como non se detectou a fractura e como levo 10 días coa man así. Escallólama, o venres acudo á mutua, non me verá un traumatólogo ata o 4 de xaneiro. Danme a baixa especificando que a miña capacidade funcional, tal como aparece no informe, se limita á muñeca, o que teño tocado é a muñeca, e cun pronóstico leve. Acudo ao Concello varios días, porque, estaba pendente de pecharse a organización do Día de Reis e o personal da miña área vinculado a esta organización estaba de vacacións. Decido vir e organizar. Nin me escondo nin nego que paso tempo no Concello. De feito, veño e voume con traballadores e traballadoras municipais porque non podo conducir. Na primeira consulta co traumatólogo, recordo, mes de xaneiro, dime que podo ir polo Concello organizar as tarefas sen ningún problema. Alguén decide denunciar ante a Inspección de Traballo e o 23 de xaneiro, como comentei, persoase un subinspector. El asiste ao pleno que temos ese mesmo día e entrevístame tanto a min como a varios traballadores e traballadoras e ao propio alcalde. Eu non o nego e recoñezo que, efectivamente, veño polo Concello e fago parte do meu traballo. Admito que fixen parte do meu traballo, asumo as consecuencias que pode ter para o Concello, posto que foi sancionado cunha multa que por pronto pago ascende a 470 euros. Farei fronte á mesma, asumindo gastos de algúns proveedores locais, como xa estou a facer. Xa fixen o pago das cuñas radiofónicas feitas que se lle encargaron
co gallo da Festa da Filloa Radio Negreira, os agasallos que se deron aos alumnos e alumnas que participaron no curso de estimulación cognitiva. Tamén me fixen cargo do pago das filloas que se repartiron ao alumnado do CRAE do CPI no Entroido. Entón, evidentemente, vou asumir ese coste. Teño claro que non estou aquí para xerar gastos ao Concello e asumo a miña culpa, pero tamén quero manifestar públicamente que vim facer o meu traballo, porque algo non tiña que facer. Evidentemente son a única representante do BNG e ninguén me pode suplir. Non puxen en risco nin a miña saúde nin a doutros, e cóstame entender a quen molesto tanto para cursar esa denuncia, que foi atendida con moita premura, non son tan rápidos para atender a outras denuncias bastante máis graves. Eso con respecto a denuncia. Despois, con respecto ao punto de atención á infancia. Bueno, o punto de atención á infancia, o PAI ten 20 prazas, sendo unha delas a de emerxencia social, son 19 máis unha. Para o curso 24-25 que vai a comenzar, cuxo a tramitación de acceso está en curso estes días, ofértanse 9 prazas de novo acceso, posto que hai 10 renovacións. Quedarán 10 familias fora, das cales 6 son da Baña, e das cales, todas elas, os 6, ambos proxenitores traballan. No curso pasado, quedaron fora 4 familias bañesas. Que alternativas de conciliación podemos ofertar estas familias? Desde o Concello, ningunha. A Xunta está obrigada a ofertar alternativas ás familias que favorezan a conciliación. Onde está esa oferta? Estas familias están desamparadas, non dispoñen de alternativas aquí, pero tampouco teñen praza en garderías dos concellos veciños. Contemplouse a idea dunha casa niño, pero non é viable, según consulta a técnicos expertos na materia, porque dispoñemos de PAI, entonces non sería viable. Entón, dende aquí pedimos aos responsables de política social, os que solicitamos unha cita pero ainda non tivemos resposta, que nos escoiten e que faciliten solucións a estas familias, que apostan pola Baña. Tamén pedimos que incrementen a financiación para o noso punto de atención á infancia. No curso 23-24, a Xunta de Galicia aportou 23.900 euros para o PAI, sendo o gasto total deste de 150.000 euros, tendo que asumir con fondos propios 126.100 euros. Vale. Despois comentados, non supoño. Sí. CPI Samicet. Bueno, dentro das áreas que eu xestiono está a de educación. Estou designada como representante do Concello no Consello Escolar e manteño contacto directo e de xeito habitual tanto coa dirección do centro como coa AFA. Estánse, a verter acusacións sobre a miña desidia en canto ao pintado dos pasos de peos, tanto que está na saída da ESO, ou entrada, se non se queira ver, como que está da saída do cole para acceder ao horto e tamén da parada de autobús que está situada aquí mesmo diante do portal da saída de ESO. Eu quero clarexar que eu non levo obras, que solicitei varias veces, verbalmente, ao alcalde aquí presente, que pode dicir se é certo ou non, que se fixese esa actuación, e tamén lle propuxen a dirección do CPI que presentase unha solicitude por escrito ante a alcaldía, que tamén o fixo. Entonces, non depende de min que se pinte. Eu seguirei insistindo e o alcalde, se o considera necesario, dará as explicacións pertinentes. Pero non se pintou, non porque eu non insistira nin este sobre o tema, pero que están continuamente dicíndome que é unha desidia e que non informo, si informo a quen ten a competencia, que non é miña. Ben, si quere comentar algo ao respecto? Ou se quere empezar co turno de rebos e preguntas ou... Eu empezo que... Pois vamos ao que dixo. Bueno, dentro do apartado de rebos e preguntas nós tiñamos a primeira pregunta que comentou, xa empezou o pleno xa con eso secretario. É dicir, rogaríamos, porque non sei o que está pasando últimamente, pero dá a casualidade que cando é sempre a convocatoria. A ver, se non vai o correo, como fan outras administracións e como fan outros sitios, debemos, polo menos, mandar a convocatoria. Depois o tema dos puntos, pois podemos ver. Pero a min en concreto, onta a convocatoria, puso a posta a disposición ás 10:40 da mañá. A min ás 12:15. Foi o que comentei. Porque chamei eu, senón non chegamos. Un día antes, a ver, sabíamos máis ou menos pola comisión, pero había o tema do informe para o pintado do CPI, máis as mocións, por tanto, temos e debemos facelo na correspondente 48 horas, mesmo un pouco antes, pero un día antes. Entonces, isto xa é reiterativo, que non é da hora, pero nós pedimos un pouco de solución a este tema.
Eu creo que é fácil mandalo. Xa non digo que se mande en papel como se mandaba antes, pero... Sobre ese punto, xa comentou o secretario de incidencia que foi, bueno... Pero vamos a dar solución ou seguimos todos os plenos, cada 2 plenos facendo o mesmo, porque estamos pasando... É a primeira vez que pasa isto. Non Sí. é a primeira vez. É a primeira vez que pasa isto. Bueno, isto en concreto, sí. Claro. Isto en concreto, pero das outras non é a primeira vez. Da outra non é a primeira vez. Xa nun ano levamos varias. Vale? É dicir, queremos unha solución a este tipo de convocatoria. A pregunta número 2. O pasado 16 de abril foi o 91 aniversario do personaxe dunha persona que foi o fillo predilecto deste concello, que é don Daniel García Ramos. E que eu sepa, non houve unha sola mención polo seu cumpleanos ni unha sola publicación. De verdade, hai alguna situación deso? Polo cumpleanos, estou falando. Eu creo que se fixo unha publicación nas redes sociais do Concello. Do membro, do premio. No. Pero do 91 cumpleanos. No, do cumpleanos non. No, porque do sí que aparece. No. O do premio e demás, pero o cumple eu creo que non. Eu diría que non. Entendemos e debemos estar atentos a este tipo de datas. Son datas concretas, así como hai o premio cando coincide ca premio das letras galegas, pero, sobre todo, que é unha persona, un personaxe que é o 16 de abril. Por lo tanto, teñámoslo en conta. Alguén que, se o nombramos e o pusemos aí como fillo predilecto, pues tamén debemos mencionar de vez en cando. Sí. Entendo que algo... Ben. A seguinte pregunta. A que se debe a perda total da subvención obtida polo Concello para o financiamento da actuación en materia de bioresiduos de competencia municipal confinanciadas polo Fondo Europeo, Fondo Next Generation? O 5 de febreiro do 22 presentouse solicitud, un proxecto de implantación, ampliación e mellora de recollida separada de bioresiduos ante a Consellería de Medio Ambiente. O 22 de junio recibiuse a resolución de conceder 9.894,38 repartidas entre dúas anualidades, 2022 e 2023, 6.390 por un lado e 3.504,38 por outro lado. A partir de aí solicitouse xa no momento o anticipo de 50%, 3.195 euros. O 10 de xaneiro deste ano e o 24 de xaneiro deste ano fixeron requerecimento de documentación para a justificación. Visto que non se fixo caso, iniciouse o expediente de perda total de dereito ao cobro de 9.894,38, así como devolver 4.504,50 cobrados malos intereses devengados de demora. A subvención, o mesmo que pasou aquí, pasou que a subvención do campo de fútbol, que eran cerca de 40.000 euros, tamén renunciouse, xa non se levou a cabo. Por tanto, entendemos que isto está pasando algo. A que se debe esta pérdida da... Pois mira, alégrome que o pregunte. A subvención perdiuse porque eran as dúas anualidades eran conxuntas, ou non cumplirse a primeira non daba opción e perdíase a perda total da subvención, total. E non se cumpliu, sabe por qué? Porque estaba vostede gobernando e non fixo pago en tempo. Había que pagalo antes de que acabara o ano e non se fixo pago que tuvemos que facer despois con toda esa deuda de 1.600.000 euros que nos deixou. Entón, como non estaba feito o pago cando se tiña que facer durante o seu goberno, perdimos a subvención. E as dúas líneas eran vinculantes unha ca outra, se non se cumplía unha, perdías a outra. Por lo tanto, a súa aventura desta subvención en onde se gastaron, canto diso que se gastaron? Podo repetir máis cantidades? A subvención que veo con resolución, pode decir máis cantidades. 9.894 por un lado perdemos eso e polo outro perdemos canto? 4.000 e algo. Porque é o consunto. Escoita, Antonio, que eu non entendeche nin entenderás ainda a subvención. Subvención total, en total, foron 9.894,38. Do cal iban repartidas en dúas anualidades. 6.390 por un lado e 3.504,38 por outro. Vale, pois perdemos os 6.300 por un lado e os 3.000 e pico por outro. Perdéchela toda. Perdiuse toda. Por que? Porque vostede non a pagou en fecha. Cando había que pagar
as facturas correspondientes, que eran os composteiros, as bolsas de publicidade, todo o que había por valor desos 9.000 e pico euros, non o pagaron. Non o pagaron, chegou un requerimento conforme que estaba fora de plazo o pago, que había unha data máxima que era fin de ano, se non me equivoco. E vostede non o pagou. Non é así. É así. Non é así. E voulle pasar a resolución. Non, se teño eu. Pois entonces mire o ben, non penses que non a teño. Por non facer o pago en tempo. O curioso é que ao final houve que pagalo, sabe? Pero non foi compensado. Perdimos a subvención, porque vostede non a pagou cando había que pagala. De acordo? E tuvemos que pagala nós, a parte, incluída nese 1.600.000 euros, e ainda por riba non ter a subvención. O sea que, ao final, pusemos dos cartos dos veciños pola súa negligencia de non pagar en tempo a subvención, perdemos 9.800 euros. E digolle máis, o do campo de fútbol que me di vostede, que non unha subvención aí de 40.000 euros, efectivamente, que tuvemos que renunciar a ela, non é que a perdéramos, é que tuvemos que renunciar, porque a partida, os orzamentos de deportes estaban non finiquitados, sino en negativo, e que non tiñamos capacidade económica, e aí está o informe de tesorería, para poder acudir a esa subvención. Por que? Por o excesivo gasto que fixeron o ano anterior, e non un ano, en 5 meses, vísperas das eleccións, que se disparou o gasto a 1.600.000 euros. Sabe que? E por eso non podemos facer a reforma no campo de fútbol, de cambiar o tellado. E ora venme aquí a preguntar, pois aí estou explicando, o do campo de fútbol non podemos acudir a esa subvención porque non tiñamos capacidade económica, como consta no informe. Por que non tiñamos capacidade económica? Porque vostede gastou máis do que había. E no tema, deixeme acabar, e no tema de biorresiduos, o mismo. Non fixeron o pago en plazo, que antes de que finalizara o ano 2023, o ano pasado, efectivamente. O ano pasado xa estabas tú. Non, o ano anterior, foi o ano anterior. Efectivamente, tiñase que pagar no 22 e non se pagou. Que se teña que pagar no 22? Unha subvención deste ano, non é deste ano. A subvención ven de atrás. Tes un cacao na cabeza que... Non teño ningún cacao, e voulle dar os papeles. Pero vostede, pero veos mal. Veo mal, eu vejo mal. Ou leos. Ti ves ben, mira, a ver. Podo falar, porque aquí, se eu te fago unha pregunta, ti queres andar salendo por peteneira. Eu expliquei yo. Vale, pois eu digo que isto pérdese pola abandono, porque ademais, cando se pide no 10 de xaneiro e no 24 de xaneiro deste ano un requerimento de documentación, ninguén contesta. E vou dicir máis, se nós pedimos o adianto, foi para justificar, e justificouse. De aí que hai que devolver os 4.504,50 por algo. O que pasa que, claro, se non contestas, nin faz a justificación adecuada, tens que devolver todo. 9.894. E o tema do campo de fútbol é igual. Se ti temos unha subvención e non o queres utilizar, denega, consigue, pero espero que consigas algo, porque un ano non conseguiste nada. E sobre os famosos 1.600.000. A ver, ti se queres a 1.600.000, mételle máis. Aquí incluyes o das luminarias. Luminarias gestionadas, cobradas, estaba aquí dentro desto. É todo demais. Ti queres facer un montón será. Ti faz un montón e non sabes cando se fai dela. En Sila se fai un montón e depois vais cortando así anacos. Entonces ti, que é o que queres facer con isto? Isto perdiuse porque non sabedes por onde andades. Señor Andrés, non sabedes por onde andades. Vostede avisou sin pagar durante e voulle traer a documentación. Pois mira, aquí temos o secretario. Se non pagou foi o secretario logo, dillo. Escoite, aquí temos o secretario interventor, que nos vai explicar por que se perdiu esa subvención. Por favor, señor Ricardo. Eu fago a pregunta. Se que aquí 9.894,38 era a subvención. Adiantouse o diñeiro porque se pediu o anticipo e a partir de aí justificouse. Pero agora hai que devolver o diñeiro. Fixeron o pago en plazo. Pero vamos a ver se te están dicindo... fixeron o pago en plazo, quedou denegada a subvención. As dúas líneas. Dicindo aquí que aquí hai que devolver 4.504,50, algo cobrouse. Como que non? A primeira línea, pero non pagaron a segunda, hai que devolver as dúas. Non pagaron a segunda, que habrá que fazer a segunda. Hai que justificala. Que me vai a decir aquí? Ou ti queres cobrar según justificar? Pero que ven contar vostede, señor Cardeso? Non, conta ti as milongas. As milongas contaste. As milongas vou traer cos papeles e vou enseñar, hombre. Porque aquí as cousas hai que enseñar. Sí, non, sabe eso. Sabe eso, para unha para outra. Eu emplazolles a... porque é un tema que non teño fresco.
emplazolle a que no próximo pleno Teremos a documentación. traian a documentación. Sin embargo, sí que podo dicir unha cousa, que xa lle dixen os dous alcaldes nos mandatos distintos. O sistema de recollida de residuos sólidos urbanos do Concello da Baña necesita unha actualización profunda e unha coordinación multiactor e multinivel, ampliando, por exemplo, o ámbito obxectivo da mancomunidade de concellos do Pero xa é distinto disto. No. Por que? Porque bioresiduos ou a subvención dos bioresiduos enfócase na intención de reducir o peso dos contenedores para que así o canon municipal que nos cobra o programa sexa o menor posible. Entón, que se destina a esos bioresiduos? Básicamente son os composteiros. Esos composteiros detraen, minimizan o peso dos contenedores dos residuos do resto ou do contenedor de sempre. Por lo tanto, pagamos nós como Concello menos e a taxa do lixo para os veciños é inferior. Si temos a recollida de residuos restos na mancomunidade, os plásticos por outro lado, o vidrio por acá, o papel cartón por outro lado, os aceites, a roupa, etc, o punto limpo, está todo descoordinado, deslavazado. O que se necesita é, antes de pensar en subvencións e en si se ganan ou se perden, dotar de coherencia o sistema. E no próximo pleno, eu, se queren, traerles a documentación e vese... Sí, traeremos no próximo pleno e é mellor que estar aquí. Pero se aquí falaban dos composteiros, falaban da trituradora dos bioresiduos, porque agora sabes que agora non se pode queimar, que hai que destruir, entón iba dentro desta subvención. Eu digo unha cousa, se aquí se cobrou 4.504 inicialmente, que era dunha anualidade, porque non se... Andrés, a subvención vai nas dúas anualidades. O perdese consulta, por eso hubo que devolver. E perdese porque na segunda anualidade vostede non pagou en plazo. Pero que non é así, bueno, Antonio. Non Eso pasa igual co plan municipal. Aquí son dúas anualidades. No 2022 tens que justificar unha e no 2023, porque che pon aquí, pon tal. Vale. Veña mañán polo Concello, falámolo, aclarámoslo no próximo pleno, volvémolo a aclarar. Eso pasou como cando foi... Eso pasou como cando foi o tema das viviendas de Corneira, que era 34 e había que justificala e non se justificou. Tamén se perdiu, vale, é culpa de Andrés. Aclaramos, verémoslo. Eso é así. Aclaramos. Siguiente pregunta. O que importa é que se perdiu a subvención. Unha palabra. Aclaramos o porqué. Sí, no, xa o verán. Vale. No, do campo de fútbol tamén. Se non aceptas, xa perdes. Do campo de fútbol xa yo expliquei que pola súa gestión non deixaron un duro, así de claro. Pero deixa de andar con esa cantinera, que esa cantinera lévala moito tempo, un ano. Vai un ano e cero gestión. Na súa gestión, un ano, en deportes, estaba en negativa. E hai un informe en donde non se pode solicitar esa subvención porque non temos o 20% para financiala. Non teñamos o 20%, que é complicado, non ter, creo que eran 10.000 euros. Cando escoitas e criticarmo como criticaches cando foi o tema da construción da pista de pádel, e depois, sí, e remítome ás actas, porque basta que eu diga unha cousa para que te digas a contraria, porque ti non sei se copias de arriba ou de baixo. Vale, fíxose o tema das pistas de pádel, e ti criticando nela, pero claro, agora hai que, agora facemos pádel. Pero antes criticáchelo. E aí o test, e os servicios e as infraestructuras fanse para quedar, non se van para tirar. Mire, seguinte pregunta. Vale, pois a seguinte pregunta, Pablo. Como non? Preguntamos no anterior pleno pola área de servicios sociais. E seguimos preguntando e queixándonos, porque nos chegan queixas continuas do mal servicio que se está prestando. Eu digo con todas as letras mayúsculas. Mal servicio que se está prestando. Tardan en dar cita, en cumplimentar expedientes. Había un reforzo, agora mesmo xa non está. Que é o que pasa? É unha área vital do Concello. E eu pregunto tamén, acabo aquí porque non o teño apuntado, pero ben agora a mente. Cantas saltas se deron para o tema da libre concurrencia ou da lei de dependencia? Vou poñer xa desde o 1 de xaneiro. E ao mesmo tempo, cantas horas se dispoñeron? Se non te dou o dato, o mesmo co servicio de alimentos, é dicir, a distribución de alimentos a familias necesitadas e vulneradas. Por lo tanto, eu entendo que algo está fallando. Ben, doy a palabra a Mónica, que é a área. A ver, bueno, non me parece xusto que se diga que a área de servicios sociais
funciona mal, non me parece xusto. Reduciuse a lista de espera en dar citas de forma sustancial. Despois, o tema da persona de reforzo, ese reforzo era a través da Deputación e era por un período de tempo. Esta persona estuvo 2 meses, ora queda un mes a maiores pendente de contratación que se fará cando a que ora está titular vaya de vacacións para que non quede o servicio descoberto, é dicir, eso fixose así. O tema gústame que me faga a pregunta do tema dos alimentos. Explíqueme cal é a normativa que sacou a Xunta de Galicia ao respecto, porque a Xunta de Galicia neste momento, con respecto ao tema dos alimentos, solo cubre as familias que teñan a menores a cargo. O resto deixounos descobertos, porque está mantendo conversas, parece ser, coa Cruz Vermella. A Cruz Vermella polo momento non sabe nada, as cousas eran as eleccións pasaron, o señor Rueda tomou cargo, entonces nós efectivamente a xente que necesita estamos repartindo alimentos por emerxencia, pero non hai unha regulación da Xunta de Galicia que deixou colgada as familias que non teñen menores a cargo. Eso sí que é vergonzoso, eso sí que deberíamos de todos pois facer un escrito e mandarlo á Xunta de Galicia, porque en todas as familias como nós temos aquí, que afortunadamente non temos neste momento ningunha familia que necesite alimentos que teña menores a cargo, que pasa? Non comen. Entón sí que me parece que vostede, o seu partido, debería de invitalo a que sí que axilizara esa legislación ou esa ordenanza, ou como queiran darlle o contexto que lle queiran dar legalmente, porque é certo que deixou a xente totalmente descoberta. E servicios sociais, podo lle contar o que pasa en servicios sociais. Servicios sociais era a caixa de Pandora, ali estaba todo sin ton ni son. Entón, o que estamos facendo, e senón tamén podemos preguntarlle cando cubrimos o plan concertado, a opinión que tiña a Xunta, porque as nosas técnicos estaban en línea directa con responsables da Xunta de Galicia, que contentos quedaron. Entón, temos que poñer a situación en orde, é o que estamos a facer. Temos aquí unha traballadora social que está as súas horas, que lle dedica moito tempo, o mesmo que a auxiliar administrativa, o mesmo que a educadora social. Non temos recursos suficientes, facemos o que podemos, e sí que non me parece xusto que se diga que non están facendo o seu traballo, porque eso non é xusto. Non te dixen eso. Que dixo? Con mal funcionamento. Mal funcionamento, vou te dicir por qué. Sí, diga. Teño muestras, e teño queixas. O que non pode ser é que se ti unha persona ven pedir unha cita aquí ao Concello, lle dé unha cita para mes e medio, 2 meses. Aos 2 meses ven a persona a atender aquí pola traballadora social e dime, tens que traer isto e isto. Cando veu pedir a cita, dime, cando veñas, tráeme toda esta documentación. Exilízase. O que non pode ser é que 2 meses para que veña a cita, e chegada a cita, trae isto, vai tes un to médico, vai isto. Se tiña todo. Non estamos en 2 meses, houve un período en 2 meses de cita, agora non estamos. Mónica, xente que hai aquí padeciu esas consecuencias. Xente que hai aquí é que non hai aquí. Padeciu esas consecuencias de 2 meses. Non me digas que non. Agora non estamos nunha lista de espera de dar citas de 2 meses. Eso controlouse. Pero o tema da documentación non funciona. Pero saben por que foi? Porque estuveron 7 meses cunha traballadora social que teletraballaba, porque non colleu unha baixa, e entonces eso redundou en que tiñamos e logo a Xunta porque nos manda expedientes incompletos cada 2x3. Pode mandar algún requerimento. Sí, pero específico, e falei eu ca persona responsable de dependencia. Non, deixeme acabar, por favor. Eses expedientes de dependencia viñan incompletos porque faltaba o informe da traballadora social, porque claro, non estaba no Concello. Entón, todo eso, ainda estamos recibindo expedientes de personas que eses expedientes foron enviados baixo o seu mandato. Imagine como está o tema. Entonces, efectivamente, que temos que axilizar, sí, donde saco o tempo é a xente, porque non o temos, Andrés, non o temos. O que temos que combinar é a instancias superiores que nos den o diñeiro, que nos contratamos xente e aceleramos isto. E aquí, así como di vostede que aquí hai xente que sufriu eso tal, tamén aquí hai xente a que se lle foron facer as visitas pertinentes e os informes pertinentes de servicios sociais, porque dou fe. Algo se faría. Dou fe. Algo se faría. Eu digo da queixa, pero non é de unha, nin de dúas, nin de tres. É dicir, bastante xente que tardaron en darlle cita e tardaron despois en complementar con esta documentación. É dicir, tardaban 2, máis o mes que tardaban en ter a documentación, son 3 meses. E iso
alárgase todo. É un mes e medio que lle leva a Xunta de Galicia, ou un ano e medio que lle leva a Xunta de Galicia. Sí, vale, si todo é... Depois dicíache unha cousa, canta xente desde principios de ano, ou cantas altas se deron desde principios de ano, porque depois vais a saber, para o próximo pleno, traeno as altas, o mínimo que cantas horas se dispuñeron delas. Porque aquí moitas veces non se acudían a coller horas, entonces a ver se cantas horas, se hai moita... E despois do tema da traballadora social, que tanto lle queixas, tanto te queixas do primer trimestre do ano pasado que estuvo, depois traigo cheo escrito, e do cheo escrito. Siguiente pregunta. Volvemos ao tema de sempre, porque pensabas que xa non estamos. Entón está o tema da limpieza de espacios públicos, Antonio. Sabemos das dificultades que tuvo aquí. Si, non, van decir, bueno, claro, os dá noso escoitar isto. Si que non contamos nada, vamos encima, vamos, vale. Oíchelo moitas veces. Fixaron algo con esa. Se mo diste que fixaron algo, algunha cousa melloraron e outras non. Entendo as cousas, que Vale, pero eu digo, volvemos ao tema de sempre, limpeza de espacios públicos, as aceras, os camiños non digo nada, moitos melloraronse, outros están pendientes, outros están se desfacendo, acaba de cesar a actividade do Moinho, temos esa terraza aí que se pode sacar, ou mandar que se saque, digo eu, porque as tablas todas tiradas, outro país, se cesou a actividade, podemos sacala do espacio público, porque eu recibí unha notificación cando foi o tema da propaganda que non autorizou o Concello, que foi a Xunta Electoral de Zona, e la colocou unha empresa. Eu mandei 5 veces, é certo, mandei 5 veces para que retiraran as pancartas, pero o mesmo que me mandaches a min, non sei se lle mandaches ás outras organizacións, porque unha pancarta se empatou desde febreiro con agora con junio, que está ali no Ceilán, que é do bloque. Reconocemos as cousas, pois entonces, é dicir, outras, comisión de festas, todo iso. Por tanto, ou somos iguales ou non somos iguales. Por tanto, eu digo de aquí que debemos ter en consideración e tratar. Eu onte fui a un enterro ali en Marsella, e Mónica pode... E non fai falta que o diga eu, valo ver e velo. O día que se enterrou aquí Antonio do Panadeiro, aquí a acera foi limpiada media hora antes. As follas que están aí na acera que vai hacia a piscina e hacia a gasolinera levan desde o otoño ali amontonadas. Aquilo hai que sacarlo xa para unha finca para botar para abono, porque outra cosa non vale. Por tanto, teñamos en consideración se queremos ver eso. De Marsella chamaron aquí 3 veces ou 4 veces. Cando estuvo chovendo, a agua iba todo por medio dun camiño, e ali no de Tambeiros. E está ali para ver. Nadie para ir ali media hora a unha máquina e abrir unha zanja. Pois nadie. Bueno, pues seguimos así, defectos que queremos corregir, pero non lle damos solución. A eso, os pozos de agua, onte ali o pozo de agua de Hermida, en Marcelle, non poden cargar unha cisterna agora que están aí por tema dos traballos agrícolas. Por tanto, teñemos que fazer, algo pasa, ali hai un sifón que hai que arreglalo, pero se a agua non vai para ali, como se hai unha avería aquí. Por tanto, eu creo que son cuestións de limpieza e de outras cousas, por tanto temos que vigilar por todo iso. Xa sabemos das dificultades que tuvo a brigada, pero ir ao esencial, ao prioritario, é o que pido eu. Estamos indo prioritario, mire como se está limpiando o casco urbano todo, como se están limpiando as aceras, mire as áreas recreativas que teñen todo collido, mire a desparexamento que está acollida, mire a de autocaravanas que está acollida, hombre, mire os camiños, como se está reparando. Algúns. Pero tenemos que empezar por algúns. Non vamos que está deixeme falar, que estou falando eu escoitelle todo a letanía que soltou aí. Entonces ora escoita miña. Entonces, estás arreglando os camiños, porque se están arreglando os camiños, vale? O que non podemos arreglar os camiños que levan 24 anos sin arreglar. Entonces, non pode pretender que en un ano ou en 2 anos que arreglemos todo o que está pendiente de arranxar. Ora, non me digas que non está funcionando a brigada, porque a brigada está para sacarlle o sombrero. Están arreglando, ahora mismo hai un tractor que cascadeas que está ás 8 horas de traballo rozando pistas agrícolas. Temos a pala que está todos os días traballando en distintos camiños. Entonces non me veña a decir
o da limpieza, home, dígame calquera outra cousa. O limpieza sifón de Manle, cantos anos leva o sifón de Manle estropeado? Acaba de dicilo aquí. O de Armida, cantos anos leva dormida? Non mencionei Manle. Cantos anos leva dormida? O Pozo de Armida. Que leva? Escoita. Que leva un ano sin limpiar, Andrés. O Pozo de Armida. Entonces, vamos, déxeme falar a min, que eu escoitei na vostede. Entonces, vamos facendo os traballos, estamos priorizando, evidentemente. Vale, e chegaremos a todo. Non creo que chegues a todo. Pois se non chegamos é porque non se dará feito. Non chegas a todo. Bueno. Digoche por qué? Porque se non queres escoitar o que che din hoxe para poñerlle coto e volvo a insistir, cousas que teña deste tipo que considere prioritarias, non fai falta esperar 2 meses e traer ao Pero pleno. se chamaron de Marcelle, sabes de que de Marcelle? Pero a quen chamaron? A vostede? Chamaron á brigada, chamaron ao concello, dixéronlle como estaba, que foran ali, mandáronlle fotos. Pois o aquí... camiño que vai ali de Tampeiros, ali onde está o depósito, cando choveu, agora non chove hoxe, nin estes días. A agua polo medio a medio. Por qué? Por non abrir unha zanja por ali pola beira da coneta para que caiga. Pois non diga eso, que non... O Pozo de Marcello, o Pozo de Ermida tamén chamaron. Non hai agua, queren cargar, non hai agua, porque teñen un sifón, digo que ten un sifón na Ermida, que é un sifón que está roto, non o de Manle, que eu non me mencionei a Manle, eu mencionei o tema de Ermida, que é un pozo público para cargar para as labores agrícolas. É o mismo desto que che digo da limpieza das aceras, conforme che mencionei pois, non te fijas aí, que ao lado do cierre da finca privada está amontonado contra todo, que aí hai que ir cunha pala para recoller eso, e sacar eso e dar un pouco de decoro. Insisto no mesmo, cando teña estas cousas non espere a traer ao pleno, chámeme ou meta un escrito por registro e tratamos de darlle prioridade. Eu todas as anomalías que entran no Concello, pásollos á brigada. E a brigada, evidentemente, fan un listado de prioridades e van solucionando. Podouse onde se tiña que podar, limpiouse onde se tiña que limpiar. Leva a pala, creo que abriu máis conetas neste ano das que se abriron nos últimos 10. Sí. Melloras moito, pregunte. Pois vai ver os camiños como de salir e vai de ocultas. Pero vou a dicir o mismo. Cantos anos levan esos camiños así? Que levan un ano. Se eu digo que están facendo traballo, sí, que fan, non está quieta. E chegamos a donde chegamos, e a donde non, pois non podemos. Entonces, eu digo sempre, unha parroquia vai ser a primeira e outra vai ser a última. E un camiño vai ser o primeiro e outro vai ser o último. Estamos nesa línea. E algún non chegará nunca. Estamos nesa línea. Ou non lle facedes caso? Non hai doble. Non sei que quería dicir Paco. No, que temos que acordar que usted estaba ali hai 2 anos e tamén tiña o mesmo problema. De cargar camiños, que non sei que, estábamos todos os plenos co dichoso camiño. Pero estou no mismo, efectivamente, pero quero dicir, son cousas que non se solucionan de un día para outro. Entón, é o que digo, si levan, hai camiños que levan 13 anos como están. Entonces, ahora non se pode pretender en un ano e medio que se arreglen os camiños que levan 13 anos sin arreglarse, Paco. Entonces, ali a un que leva máis, sábelo. Ahora, temos que empezar por un lado, eu digo sempre, hai que empezar por un lado e acabar polo outro. E temos 15 parroquias e temos casi 100 km cuadrados. Bien. Un inciso. Ahora que comentabas o de que, sí que é verdad, que a brigada pasou a podar, comezou a podar no Nordeste, na área recreativa, e non remataron de podar. De feito, palabras textuales de Alejandro, dixo, se chego a saber que está así, non veño. Bueno, eu non sei o que dixo Alejandro. Ali empezouse a podar. Empezouse a podar, que se mandou as fotos, evidentemente. Empezouse a podar. Pero non remataron. Non remataron porque tuvemos que cambiar para outro lado, porque hai certas prioridades. Vale, pero eu digo para que queda aí, e non está olvidado, Patricia. O da poda, vos sabedes que é un labor secundario que fai o servicio de mantenimento do alumbrado. Cando non ten traballo de alumbrado, como ten a cesta, pois fai podas. Pero bueno, cando teñen hueco libre, ocupanse ese traballo. Que a cesta non a utilizaron, Bueno, pero unha cousa que o caso é que teñan tempo para ir. Si fai falta utilizala, utilizan, pero quero dicir que o personal que se ocupa un pouco desas tareas de mantenimiento de poda. Entonces, bueno, empezou a salir, pois, cando teñan un hueco, irán rematar. É verdad que pasou o trator esta semana, sí que collou a erva, pero queda todo ainda por limpiar, Bueno, pero chegamos a onde chegamos. Chegaremos hasta o final. Vale. Ben. A seguinte pregunta fixen antes mención, pero bueno, tiña aquí a notificación que me enviaches ao grupo municipal para a retirada da cartelería.
A ver, eu chameino por unha bandeira que estaba nunha situación complicada. Deixame acabar, porque se non me deixas acabar... Acabe. A ver, mándame... Eu falei contigo por teléfono, ou chamáchame a ti por teléfono, non sei cal foi de dúas agora. E dixen, non te preocupes que chameu que sea certo. Xa chamei o día das eleccións para tirar a cartelería, o día das eleccións, para que estaba en frente do colexio electoral. Bien. Non viñeron a retirar depois en Ceilán, non retiraron aquelas. Volvínos a chamar, por menos 4 ou 5 veces. E eu son consciente de que estaba molestando, sobre todo que estaba dentro ou cerca dun establecemento público, e aquilo podía, ao mellor, ocasionar algún problema. Chamei, certo que cando ti me mandaches a notificación, ese mismo día, foi retirada. Pero eu quero que a justicia social, que falades moito de justicia social e de equidade, que sea o mismo para nós que para outra xente. E non o fixeches. Vou dicir unha cousa. Non o fixeches. Eu, a que vin e a que me non te vas pola carretera nunca. Pero... Non vas pola carretera nunca. Eu esa non a vin. A de Ceilán non le diches. Pero de todos modos, se vostede sabía dela, insisto no mismo. A mí non me molesta nada. Pois entonces que está dicindo? Pero pois podía decir o mismo, podía decirme... Pero dicíanos la que nos metemos en presa que nos subimos nos ao coste e quitamos. Non hai problema, porque cando ven negar subimos nos ao coste, non temos empresa. Notifiquei. Somos autónomos para todo. E primeiro, por consideración, chameino por teléfono e dixen, Andrés, a este problema aquí. Pasou unha semana e media e seguía o mismo problema. E aquela en concreto era un problema. Entonces notifiquei. Pero se a notificación que me veña para min, quero que a mandes para todos. Cando hai unha cousa que eso autoriza, porque non tes ti competencias. Por moito que pense, non tes competencias. Eu non lle obliguei a quitar. Non, pero eu, e se non mandaban ali, mandei eu a alguén para retirala. Ali quedou retirada. Pero digo eu, e me refiero a ironía, pero a ironía vai con respeto con todo eso, que antes reíase Mónica, pero non, a mí non me gustaba. Non me damos conta que a quitaban, o sea, que nos, che digo, puñémolas nós, subíamos ali pero agora non vai falta, agora non la aproveitas, se non lo permites. No, xa está aproveitado, entonces, que quer decir o curso? O mismo que ten que ser por demais, a notificación, porque eu digo xa agora aí o do moinho, non hai actividade, non hai nada, non che parece normal que alguén diga que retira aquilo que ten as tablas a todas ali, todas... Pero retirar non creo que tirar. Pero quen sea, pero pasou un mes, entonces, me refiero eu que veña. Pero notificaremos, non? Igual que se notificou a vostedes. Home, digo eu que... A ver, a mí non me molesta nada que me notifiques, Non, a ver, porque aí quen fai... Eu foi simplemente para que lle quedara unha constancia por escrito. Vale, pero... Que ademais que era... Sabelío por teléfono. Eu chamei. Pero... Entendes? Como é a empresa que se dedicaba, porque dice, non, vai a empresa, vale, pois vai a empresa. Certo, senón se mandaría a outra persona. Bien. Ou a seguinte pregunta. Mira, dentro dos días, posiblemente pasado mañán, venres, a Diputación vai aprobar o plan adicional que lle corresponde aos concellos, vai, un plan adicional a maiores. Do cal, o Concello da Baña vai ser beneficiario de 416.400. Solicito con todo cariño, con todo respeto, de que se teñan en conta as urxencias e prioridades, así como as obras incompletas que están sin rematar. Por favor, facer un oco para esas obras ou prioridades que están aí, que se fagan. Non demos demagoxia nin demos nada. Obras que están aí, porque eu digo de cuál salameo, me refiero a eso ou a outras urxencias que neste intervalo de tempo debemos acabalas e rematalas, e pasa o seguinte, que non podemos seguir, nin se certifica a primeira, nin se certifica a segunda. Bueno, a primeira certificouse, falta o segundo e non completamos. Hombre, acabamos e empezamos. Iso me parece a min que é de recibo. Por tanto, cando nos chegue a notificación correspondiente miraremos de que maneira se pode... Estamos aquí para colaborar, pero o que nos pode xestionar é que non deixar colgados, porque a mí, se manda un albañil e que me vai acotellado e queda ainda todo bien incompleto, me gustaría que se rematara. Pois eu creo que a todo o mundo, temos que facer unha valoración de haber a cantidade que se pode usar para gasto corriente dada a situación económica do Concello, e según eso, despois valoraremos as obras que se teñen que facer. Bueno, pero isto ven ao conto, porque a mí gusta esa palabra que dixe, me gusta, como se di, repetir, depois dun ano de legislatura, e todavía non se fixo de comprobación a finca que foi adquirida ao tema do saneamento de San Salvador a Liñares. Ao día de hoxe, que eu sepa, non se pagou, nin se fixo nada, nin se licitou, nin se empezou nada. Entonces, me parece a min que é falar, pero non se actúa. E fixo esa xestión, en aquel momento non tiña documentación a familia, arreglouse, fixos
documento que estaba o secretario presente para complementar a documentación a propiedade, porque era dunha herencia, e agora mesmo eu creo que teñen arreglado e podíase facer. Estamos valorando aí ese tema. Bueno, estamos valorando ese tema, vale. Estades valorando ese tema, aí Andrés, queda. mire, a día de hoxe debemos 800.000 euros. Esta compra non é de 800.000 euros, no, son 6.000. Son 6.000. Vale. Temos proveedores por valor de 800.000 euros que chaman todos os días preguntando cando cobran, Sí. e non o de fai 15 días, do Sí, ano sí. pasado. Sí. Entonces temos que priorizar antes de estender a man un pouco máis pagar todo o que debemos. Non digo eu, porque De acordo? se non Entonces, nun principio estamos mirando a ver que posibilidades temos, porque a situación económica do Concello é moi complicada. Pero, Entonces, Santón, vamos a valorar si facemos esa obra, si compramos esa finca e a ver como facemos para pagar todo o que debemos. Vale? Claro. Entonces, como temos que priorizar eso, además que non lo marca a lei, nos obligan. Sí, eu sabía no Ministerio de Facenda de que era dos proveedores, temos onde que- antes era dunha maneira, agora duplicades, pero temos- duplicades por algo, Pois temos que facelo. Entonces é a inercia que eso di que lle non, digo. e isto non o facedes. Entonces perdes o proxecto, máis perdes isto. Que esta é Estamos outra mirando cousa. como facelo. Sí, como Esa é outra. perdes o proxecto. Bueno, Bien. Siguiente pregunta. Porque esta era para poder licitar a obra de saneamento. Unha cousa é para adquirir a propiedade que é a parcela, para poder facer a obra de saneamento. Siguiente pregunta é: recibiuse unha carta polas casas para poñer de manifiesto unha mellora ou restauración do día da feira, un bono de 2 euros. Me parece o máis lógico que para reactivar se tivera en conta outros factores. Factor reactiva, ou de reactivación, é dicir, son os bonos reactivos que fan moitos concellos, é dicir, en 50 faz emitir bonos, o 60% para o concello, o 40%, pero non para o pulpo solo, Pulpo, se queres, hasta o podes regalar para reactivar. O que me parece a min é que con 2 euros non se arregla nada. Si cobran 13 euros hoxe en día o pulpeiro a tapa de pulpo e aquí van cobrar 15 para 2 de bono, non entendo nada. Entonces, a mí me parece que eso é unha carta, como digo, outra é unha boa intención, pero aí se queda nada. Eu creo que a reactivación de algo en concreto para a nosa xente do Concello ten que empezar por algo. E de aquí ofrezco, ou nos ofrecemos o noso grupo para a reactivación de todo tipo, con bonos, con algo, pero non solamente con pulpo. espérese a que pase o día e despois falamos se esa reactivación si valiu ou non valiu. Dígame vostede, mire, fai 3 meses, sabe cantos postos había na feira? Non saben, pero os Non o postos... sabe porque vostede por aquí tampouco non, a feira non Eu, moito. a feira non viño moito. Había 4 postos. Ya. Vale. Durante todo o ano anterior, sabe cantos a media de postos que hubo? Aquí chegou a haber 22. Chegou a haber... En que ano hubo 22? Bueno, Cando a ver, veron isto vostede as eleccións? Escoita, Antonio, isto empezou no ano 2004. Todas as cousas teñen o seu desgaste e vanse aniquilando ou vanse desgastando. Perfecto. E vou dicir por qué. Ti vas a un mellor mercadillo que haxa pola volta, que me pode dicir calquera, se me dixe, mesmo padrón, te digo, un domingo, que é un domingo, onde a xente vai a Padrón para comprar pimenta, para comprar o que sea. Baixou. Por qué? Porque se cansa todo, porque ou falleciu, ou porque non fixo a... Sí, perfecto. Por lo que queiras. Ora vostede fala desta iniciativa que lle parece... Eu dixenche que a iniciativa para reactivar me parece a min, Bueno, pues, entendo o que te digo. Por lo menos nos sacamos unha iniciativa. A iniciativa con 2 euros non faz nada. Bueno. Con 2 euros non faz nada. Eu digo Veremos que a que iniciativa é sacar bonos reactivas, Sí. 50 euros, colles o 60%. Pagando o Concello. No, Con que cartos, entre eso? Vale, pero sí. Ca deuda que deixou Pero vostede. si cartos con 2, Ca deuda que deixou cartas vostede. o peso dallo gratis, hombre, A dallo deuda- gratis, a deuda reactívalo que mellor. Reactivamos sufragar con Pero si ti que todo... os cartos que gastou vostede, Si todo- os que non ten o Concello. si e que todo parece queres mentira que aniquilar, todo queres aniquilar, e o de eso estás vendo. Aniquilar no, Sí. estamos promocionando. Sí. E veño o lunes, digo Sí. que veña a feira. No, hai de vir, hai de vir. E ves a ver se A funciona ver, ou non funciona o vale, tema. sí. A ver se hai máis xente que na feira do mes pasado, Vale. ou de fai 2 meses. Vale. Hai de vir. Pois Hai de veña, comprobar. invítolle, veña a comer o pulpo e a comprar aí os calcetins. Sí, Por lo como menos reactivar un pouco Con 2 euros o comercio. non reactivas moito. Bueno, pero veremos solamente o que- po pulpo. Pero veremos por o que que- non para os calcetins tamén un bono de 2 euros? Veremos o que se reactiva. Mire, si Home, por o favor. bono sabe como é que Non vamos a sabes ver, ti. si vostede As ideas está ben terás. explicado, si vostede gasta 15 euros no comercio local ou en calquera deses comercios, dáselle un bono de 2.
previo gasto de 15 euros. Entonces beneficianse todos, A ti entendo. todos, os puestos e os comercios que temos Pero aquí. é o que che quero Está dicir, máis extendido máis alá, está todos os comercios locales do Pero concello. faino con máis... Entonces, todos. Pero non digo de 2, para ser de 5. Entonces, E invita vostede. Pero escoita, home, Porque o concello non ten capacidade económica. Con 2 ten, con 3 non e con 5 non, vale. 2 dos cales un vai no financiar a pulpeira. Sí. A nós só nos vai costar €1. Sí. De acordo? Ora, É unha pulpeiro, maneira- non sabes eu, se cobran 13 euros e o pulpeiro cobra 15, quedan en 13. Non se preocupe. O número sabemos facer. O pulpeiro, o pulpeiro ten o precio tasado, señor Ten, Cardeso, ten. 13 euros a Ten, ración. sí. E dai virá o desconto dos 2 euros ou dos 4. No, pon 15 a carta. 15 que? Lea a carta, señor Ten, Cardeso, que ni pon siquiera 15. leu. Pon que se Ten. faz un gasto de 15 euros en calquera posto do Concello, danche un bono de 2, Pero vale. non que o pulpo coste 15. No, É que lea as cousas, Si non señor sabía Cardeso. eu agora que hasta o Lea- pulpeiro vai financiar o concello, lea- non o pois sabía. Pois sí, que vai a colaborar con €1 en cada ración. E Mire nos- vostede. Vale, e a seguinte pregunta é, no Santal Veciñal tamén vai colaborar o pulpeiro tamén para eso? Escoite, quedoulle claro. Quedoulle claro como funciona, que é gastando 15 euros, non o que leu vostede de 15 euros a ración. No, si ao Vale. final é o pulpeiro E ora- que o paga o pulpeiro. Ora non pasa nada. invítolle O pulpo. Invítolle, o pulpo. no, pulpo non. E se fai falta invito ao pulpo, que non hai ningún problema. Invítolle a que veña o luns A ver, a facer a compra aquí e a tomar un vino. Estamos dándoche aportación. Que as collo, que Aportacións. collo, pero non é criticar, é aportar. Que xa lle estou dicindo que Se ti queres barasamos, coller o collo, se non escoite, queres coller, señor Cardeso, como as outras cousas. barasamos a posibilidade, pero económicamente non podemos, pola excesiva deuda que ten o Concello. Xa che Entonces, non podemos financiar máis. Vale. No, si xa entendo, porque mira, é a seguinte pregunta, que aquí vou pedir explicación, non vou falar nada porque como non entendo, eu non entendo o cartel. Son así tan corto que non entendo o cartel. Santar Veciñal, explique e concreten a situación que se vai facer o día 15 de xuño. Pois nada, o 15 de xuño, aquelas persoas que teñan 65 ou máis anos están convidadas a unha comida, e os que teñan menos de 65, se queren, poden asistir a comer como a todo o mundo e van pagar o menú. Entón, agora, a miña pregunta é, porque iso, primeiro había que ter unhas bases, non sei se estedes aprobadas, senón, porque aquí, se vamos a isto, se non estedes é, porque non se fai suxerencia, ou iniciativa, como queirades chamar, xubilados, pensionistas, discapacitados. Si, toda esa xente entra gratis, Pois non está Pero non está especificado. Pois especificámonos, pero si, de feito, xa falei Pero vamos a ver, falei con Roza, porque non e aquí sei- veu xente e só solicitou esa se lle dou. Vale, pero explicade. Pois especificámonos nas redes. Porque eso dá pé a de que se eu son pensionista e teño 63 anos e a muller ten 67, pois ten que ir con 30 euros. Pois non. Entonces, é un pouco a situación, porque hai xente que é xubilada con 63 Ou con menos. ou con menos. É o caso do meu pai. Claro. Pero sí, pero aquí houve xente, esa se lle explicou, esa se lle dou, Pero esa pero non, eso non está especificado. Pois poñémolo nas redes. E depois o tema de menos de 15 será para xente empadronada no Concello, Sí, claro, este é para xente empadronada no Concello. porque ali Claro, pois é para é que xente fixeron moi empadronada, é para genérico. xente menos de 15 empadronada. anos, porque claro, vencho de Negreiro, vencho No, de este é para pagan os 30 euros e estamos aí. xente empadronada no Concello. Eu digo que debedes mirar, explicar, é dicir, especificar moi ben, porque a situación é se é para xubilados, 65, xubilados, pensionistas, discapacitados ou os colectivos que entren. Sí, pois explicamos. Porque senón a xente, pois, Sí, algún está que... pero non hai problema. Ben. Non hai cosa. Ora, dúas cuestións tamén pequenas é unha pregunta que a raíz de unha reunión que teve este día máis pena, pero que xa é un tema que xa ven de vello, pero non sei, a pregunta a situación como é, que é a de Retegal, a de Antega. Estaba previsto, aquí xa viñeron, mandaron as dúas parcelas, unha era en Vigo Bo, depois cambiaron, pois era para o Monte de 13, outra era para aí para onde estaba, onde estaba antes a antena esta, ou a antena que era para os eólicos en primeira instancia, depois mandáronos alá para onde o pabellón, pero no pabellón sei que non valía. Entón, a miña pregunta, ou a situación que pregunto é: hai algo concreto sobre as dúas instalacións das dúas antenas estas que queren colocar?
unha das instalacións en Vigobó, a parcela xa está autorizada, cas medicións, e outro día confirmarnos que esa parcela que vale. vale. Porque a de Vigo a que estaba inicialmente confirmada, viñeron os técnicos e viron que había interferencias cos eólicos de Zas. Ben. De Zas. Así, E iban para 13. a que vai en Lañas para dar cobertura a Valiña e parte de Cabanas, confirmaron os que farían as medicións en 15 días para confirmar si ao final esa finca tamén nos valía. Entonces, A inicial. no, se é unha terceira. Se é unha terceira porque a inicial non valía, tampouco, e agora esta é unha terceira. Miraron xa dúas máis, bueno. Non, porque cambiou, volveron para atrás, volveron para diante. O problema deso é que as fincas míranas, pero depois chegan ali e fan as medicións, e a que vale polas medicións non cumpre o requisito porque non se pode orientar hacia onde se ten que orientar, a que cumpre o requisito para levar ali a luz vaise de presuposto, a corriente, entonces ahora teñen unha terceira indicación e, bueno, o que nos confirmaron é eso, que digo que sí que está ok, vamos tratar de facer o convenio, e a outra que están pendientes de medición. Bien, o seguinte rogo, que é un rogo que ainda outro día se comentou no tema da comisión, xa fora do orden do día da comisión, era a cesión gratuita. É dicir, por a nosa parte, independente das negociacións que fagades cos demais concellos, non poñemos a excepción ninguna a cesión gratuita do edificio de Negreira e a do concello, para que aqueles que non estaban na comisión é que o edificio de Negreira tiña abaixo antes a cárcel antigua, entonces é dos 5 concellos, pola nosa, a decir, Sí, eso no momento en que se teña documentación correspondente. Entendo que é unha cesión gratuita para que podan facer porque senón non poden actuar ali, porque a propiedade non é deles. Que se teña a documentación correspondente, traerás a pleno e decidirás aquí. Entonces, bueno, dicir que pola nosa parte non poñemos excepcións. E agora un pouquiño o que dicía antes Mónica, é breve. No tema da festa filloa, me parece ben que cando este todo, porque dalo provisional, son números que poden bailar, cando este todo, pásanos a correspondiente nota dos gastos derivados de aí, e tamén teño que dicir que unha cousa, outro día dixo unha sección de movimento que cando falen o concello, que fale o representante do concello, non un que non é representante do concello. Sí, bueno, e eles tamén se nos queren invitar á súa exhibición que chamen ao concello. Bueno, pero eles quedaron enfadados, porque sei que as malas formas non entro que non estaba, por tanto, nin eu fun alá tampouco, ali chamaron a asociación. É dicir, eu da festa da filloa creo que é algo que, bueno, é algo que é algo que están intentando romper e creo que non é a opción nin son as formas. Ora, desde Movimenta falou alguén do meu equipo, porque evidentemente, como entenderás, eu son unha e teño outras cousas e non daba xestionado todo, eu constituí un grupo de traballo e esa persona falou no meu nome, como falou con outras persoas, léase pulpeiros, léase outro, e non houve ningún problema, e despois, nalgúns que solicitaron falar comigo, falaron comigo, tiñan a potestad, e de feito, a persoa que falou con ela, que ti seguro que se che comentaron, sabes quen é, ten credibilidade total e absoluta. Entonces, eu tamén lles demandaría que se querían tamén unha exhibición de filloas o 1 de maio, non recibín tampouco a chamada dos de Movimenta. Eu non, recibí outra asociación, eu non. A asociación que non quiso participar este ano, nin ten nada que ver que a festa da filloa da Baña. Eso falas que a asociación. Sí, bueno, non quero falar comigo. O que che digo é que cando era antes a asociación de Movimenta, quería participar, houve aí o que houve, non entro nin salvo porque non sei o que houve por medio, o que sí que me dixeron é que non houve un representante do Concello que puseron. Por tanto, se é algo externo, eles viron que non era... Houve representante que falou no meu nome e tal cual yo dixo. Tal cual yo dixo. No Concello non hai representantes, non hai personal para aquí para falar. Andrés, mira, se non querían vir, pois non querían vir. E ese é o tema, non lle des máis voltas, non querían vir. Eu non lle dou voltas, como digo, porque é a segunda vez que mo quitas. Si tan enfadados estaba e tanto querían que tal, pois me chamaban, é dicir, o meu teléfono é público, senón aquí o teléfono do Concello é público e isto é localizable. E seguinte tema que falaches antes da inspección do traballo. Non, aí non eres vítima de nada. Sabes o que me parece lamentable?
eu digo aquí con toda a franqueza, eu digo no pleno, que isto é unha baixeza o que che fixeron. É unha baixeza. Coincido contigo. É unha baixeza. E eu sei todo eso. Mira, eu fixen aquí a pregunta para contestar. Este é como cando lle preguntan arriba a Pedro Sánchez algo e non quero contestar. Nin quixeron contestar. E eu sei todo o que pasou. Sei. Porque estar aquí a persona, o inspector que fixo a premura que me diste que fixeron, iso é, bueno, é demencial. Entre compañeiros, entre equipo de goberno, eu digo máis. E cada un que tome as consecuencias que queira tomar. Iso é vergonzoso. Iso paga sempre o pueblo. O pueblo paga estas consecuencias. Non sei por qué. Neste caso non as vai a pagar, Xa che digo que vou asumir os gastos e o pueblo aquí non vai a pagar nada. Entonces, vai non pagar desde o noso grupo nos parece que é... Bueno, pero sí, estou de acordo contigo que é unha baixeza. Por tanto, é eso. E pois había un escrito que mandou a traballadora social que eu o debías leer. Sí, non. Non teño constancia de... Hai constancia no registro. Bueno, non o sei. Eu teño... Cando mandaron? Mandaron no oso, onte. Onte non o mandaron, que eu de onte non teño nada. Ou onte. Eu teño aí no teléfono e eu poño de manifiesto que o escrito que se lea e que se transcriba literalmente no pleno, porque o pide así a compañera do traballo, porque se fixo yo referencia a ela no anterior pleno, e ela mandou o escrito para que se lea aquí. Por tanto, non digades que non recibides. Se non sabedes que queredes recibir. Non temos. Se non leríamos. É a primeira noticia que teño. Eu xa é certo que non mandaron antes e hoxe. Pois onte non o mandaron, o de onte eu teño todo na miña mesa. Onte non o mandaron. Non sei se o mandaron hoxe. Mandaron que me dixo ela que mandaron. Pois é que non diga que non tal, porque se o tuveramos leríamoslo, porque é a nosa obligación. A mí mandou, pero non teño a competencia para leelo, por lo tanto quero que seades vos os que leades para ver o traballo, porque aí achacades certas cousas, Mónica, que non é certo que dixeran do primer trimestre. E ela fixo o traballo que tiña que facer e estuvo aquí ca enfermedade con todo, hasta que as últimas consecuencias, cando tuvo que ir a operarse, foi cando tuvo que coller a baixa. E o sabemos todos aquí. Se non quedaba isto vacante. E ainda así, quedou como quedou. Pero Andrés, eu non estou discutindo a profesionalidade da titular. Eu digo que a profesional debese falar e debese poñer de manifiesto. Eu só te digo que a nós desde a Xunta nos están remitindo desde dependencia expedientes incompletos e que nos din que o que falta é eso, as datas corresponden, non é nin un invento e nada, podes falar con dependencia, eu docho o contacto da persona ca que falo e é o que nos din, é dicir, é o que hai enriba da mesa e despois que as cousas no plan concertado as cifras non casaban e non daban, pois tamén é algo que fomos asesorados pola Xunta de Galicia, non estamos asesorados por a Xunta de Galicia. Os organismos piden, requieren, volven a pedir, pero iso non significa que o traballo, polo tanto, desde aquí digo, hoxe xa, pois non, se non recebeche, quero que no próximo pleno tragas a carta que ela tal, para que aquí no pleno quede constancia da súa... É dicir, a primeira noticia que teño é lerase e non se está poñendo para nada en tela de xuicio o traballo da traballadora social. Simplemente, a realidade que hai é e repítoche, o que temos é que invitar aos órganos superiores a que nos den recursos para ter traballadoras e traballadores en servicios sociais, porque non nos temos e non dan feito. Eu digo unha cousa de aquí e con eso acabamos, porque non quero incidir máis. Antes había unha sustitución que era da traballadora social, que estuvo desde maio do ano pasado hasta final, xa tiña collido fío, sabía máis por onde iba. Non sei por que desde aquí queremos darlle tantas voltas e a veces oye, é limitado, é un traballo temporal, é o que é, pero é unha sustitución. Se agora mesmo, no eido da educación, no eido social, no eido do que queira, non se pode sustituir, é que entonces apaga e vámonos. Estamos sufrindo as consecuencias o propio Concello de todas estas circunstancias. Porque ven unha nova, empeza ainda a coller o ritmo, cando colles o ritmo pasan meses. Pero que eso non é cousa nosa, é un tema de burocracia, é da lei de contratos que che diga o señor secretario. É poñer os 5 sentidos. Andrés, pero non podemos contratar a quen queiramos, quero dicir, a traballadora que ti mencionas estaba aquí por unha, era un reforzo, o mesmo que tuvo a chica que ti mencionaches de 2 meses, un reforzo a través da Deputación que non podía ser contratada e que cho clarifique legalmente o secretario. Non é que nós poidamos meter a dedo a persoa, porque iso ten un nome, Andrés. Non, ten un nome non.
Eu vexo No, é que non podemos meter a dedo. A mí encantaríame que funcionara poder pero contratar. vamos a ver, que han dixo de meter o dedo. Hai unha lista onde aí aparece xente, non? De determinado social. Aí foi onde se tirou. Se temos unha persona, pero se temos unha persona que estaba solamente vindo uns cuantos días á semana, hombre. Cando se podía vir que uns servicios sociais nun concello ten que atenderlo todos os días. Eso non podemos pasar por ese tema. Pero bueno, non quero entrar en esa dinámica porque ao final se queremos ir tanto susto, non se fai nada. Pero bueno, ese tipo de contrato de días non o instauramos nós, xa estaba de cando estabas ti, non? Quero dicir... Non fun eu da idea. Non, xa, pero era máis o teu mandato. Ya, non fun eu da idea. Se eso son ideas... Xa, pero eu cai. Ben, alguna pregunta máis, alguna cuestión? Non, reitero o escrito digo con toda respeto, con toda franqueza, de que se faga efectivo, porque así o pide e así se debía traer. Se non o tedes... Ben, pois damos por finalizado o pleno.